Boa tarde a todas e a todos. A este primeiro pleno presencial, aínda que recuperamos o aforo para poder presenciar os plenos aquí. É verdade que o día non acompaña, posiblemente por iso non teñamos público, co cal darlle a benvida ás persoas que nos siguen dende as casas e a toda a corporación a esta sesión plenaria que é a ordinaria número 12. Dito isto, temos un pleno que trae 6 puntos na orde do día e no seu primeiro punto é a aprobación da ata da sesión anterior. Dou palabras por se tedes algo que engadir por aí. Eu sí que teño unha pequena apreciación que facer, que é na páxina 25, no segundo párrafo, onde pon que isto era o que eu decía no pleno do 24 de xuño, pero esta era a miña resposta. Na acta pon que esta era a mesma resposta, simplemente que se mude por miña, e é a única apreciación que teño. Se non hai ningunha máis, sometemos a votación. Votos a favor, unanimidade. Pasamos ao punto 2, expediente 2613/2021, aprobación do expediente de transferencia de créditos número 1/2021. Pasolle a palabra á compañeira concelleira de Facenda, Lucía. Ahora sí. Ben, boa tarde a todos, compañeiros de corporación, a veciñanza que nos sigue nas súas casas, a pesar de que, como decía a alcaldesa, recuperamos a presencia do público neste salón de plenos. Supoño que a maioría xa se acomodarían ao sistema de vernos a través das pantallas, e a pesar de que recuperamos de que a partir de agora volven a ser presenciais os plenos con público, tamén se seguirán retransmitindo para os que prefiran velo tanto en directo como despois a grabación na canle de YouTube. Comenzamos, como sempre, o pleno ordinario polos asuntos económicos, e este primeiro punto é a proposta de modificación do orzamento do exercicio 2001. A primeira modificación do orzamento aprobado no mes de febreiro. Trátase dun expediente moi sinxelo, está formado pola memoria na que se explica o que se pretende facer, que neste caso é transferir crédito de unhas partidas para outras. Informe de intervención, que neste caso é favorable. Como xa sabemos todos, o orzamento é unha previsión de gastos e ingresos, e como previsión que as propias bases de execución permiten que o crédito disponible se poida vincular dentro das mesmas áreas de gasto, e incluso que por decreto da alcaldía se transfira crédito de unhas áreas para outras. Sin embargo, hai certas partidas que están blindadas. Unha vez pasada a aprobación plenaria, non poden destinarse a ningunha outra cuestión que non fora a aprobada. Isto sucede no capítulo 6, no capítulo de inversión, que ademais de recollerse no apartado de gastos, pois se recolle un anexo con cada unha desas inversións previstas. No caso que nos ocupa, fíxose unha previsión, unha serie de previsión de inversión, con uns orzamentos máis ou menos axustados, e, nalgúns casos, pois o gasto finalmente executado foi menor ao que se recollía na partida, e, polo tanto, houbo partidas que teñen sobrante. Sin embargo, hai outras que se quedaron escasas, en concreto a partida na que se recollía a obras de saneamento. Dotamos esa partida con 25.000 euros, e a idea era facer 4 obriñas, e desafortunadamente eses 25.000 euros se quedaron escasos. Tendo a posibilidade de reinvertir sobrante que hai en outras partidas, que finalmente costaron menos do previsto ou que por algunha razón non se levaron a cabo, están na memoria as 9 partidas das que se pretende transferir crédito. Na maior parte dos casos é porque hubo un sobrante, se executou e o gasto foi menor que o previsto, e hai 2 casos que non se chegou a executar, un porque se conseguiu a financiación por outra vía e non fixo falta acudir aos fondos municipais, e outro porque era unha previsión para un gasto de unha
subvención e finalmente non hubo esa subvención e, polo tanto, pois, a nosa aportación sola non era suficiente para levar a cabo o proxecto, que era o caso do Miradoiro. Destas 9 partidas, pois estes sobrantes que hai, como digo, son casi 40.000 euros, 39.948, e, bueno, pois toca facer xestión económica, aproveitar os nosos recursos ao máximo e plantexar esta modificación para poder facer esas obras que estaban inicialmente previstas, xa que, bueno, pois do caso contrario, estes 40.000 euros non se van poder destinar a outra cousa. Aproveitando esta modificación, tamén imos a correxir un erro doutra partida do capítulo 4, que é o convenio, o gasto para facer fronte ao convenio da Comunidade de Montes de Pardarrubias pola cesión do Penedo Redondo. Se había previsto no capítulo 4 a cantidade sin IVA e, bueno, pois aproveitando esta modificación, correxímula e queda correctamente dotada. Serían 1.000 euros para esa aportación de IVA do pago da factura de cesión e 38.850,18 para implementar a partida prevista de obras de saneamento. E pouco máis. O expediente, como digo, ten informes favorables e toca axustar os ingresos, os gastos para facer unha mellor disposición deles. Partido Popular, Joaquín. Ben, boas noites a todos e a todas, en especial tamén aos veciños que nos ven a través de YouTube. Ben, estamos ante un expediente, unha transferencia de crédito, en concreto, unha transferencia de crédito de 39.900 euros, que resulta un trasvase, realmente é un trasvase entre partidas, sobre todo partidas do capítulo 6 de inversións. Neste caso, pois, se minoran unhas partidas e se incorporan ese crédito a outra partida que, tal como dixe a concelleira, pois foi orzamentada pois non moi ben. Aí está o que é a xestión. Ben, a partida favorecida, en este caso, son obras de saneamento, que nós sempre estuvemos de acordo, que é unha prioridade no noso Concello. Sempre dixemos que o saneamento é unha das prioridades. Saneamento, por certo, que non financia só o Concello, senón os propios aveciños onde se fai esa obra, pois tamén fan a súa aportación, un pouco irrealista, pero é a realidade. E despois, claro, teñen que pagar a súa taxa de enganche e a súa taxa de vertido. Ben, como dicía, pois, as obras de saneamento, pois, se ve que para o Concello, para o Goberno municipal, pois, non é unha prioridade. Nós estamos de acordo con esta transferencia. Hombre, xa nos gustaría que quitaran para o saneamento, pois quitaran de outras partidas que non son prioritarias e que todo o mundo temos claro cuáles son. Fai máis ou menos 7 meses, aquí se aprobou o orzamento inicial, contemplaron unha serie de partidas de inversión que agora resulta pois que non se vai aplicar o crédito que tiñan previsto inicialmente. Iso dice moito tamén de como se xestiona, como se elabora o orzamento. Que as leven, insisto, que as leven a obras de saneamento, pois estamos perfectamente de acordo. Obras de saneamento. Mire, ustedes no orzamento, isto é outra forma pois, de xestionar o orzamento. Tiñan contemplado 25.000 euros para obra de saneamento. 4 obras se nos dixo aquí o outro día na comisión informativa. Obriñas, que chamaban obriñas. Para nós son obras, porque ainda que afecte só unha casa, é unha obra importante polo tipo de servicio que se vai a prestar. Obra, non obriñas. Parece que ustedes pois, aplican o diminutivo como non querer darlle importancia á obra, digo. Ben, pois estes 25.000 euros, vexan ustedes que forma de orzamentar, pois pasaron
Ahora hai que incrementalo en 38.000 euros a maiores. O sea, un 155% máis da previsión que ustedes tiñan. O sea, que ao final vamos ter razón. É que creo que temos razón. A veces hai partidas que se poñen cantidades aleatorias, sin ter ningún dato, pois, en donde ampararse. Temos claro que orzamentar unha obra, pois é moi difícil asustalo. Isto témoslo claro. Oiga, pero un 155%, creo que é un margen máis que de suficiente, un margen de erro a hora de facer o orzamento de obra. Non sei, digo, estamos de acordo con esta referencia, insisto, nos gustaría que se quitara o crédito de outras partidas. Bueno, o goberno decide quitarla desta, pois, nada, non hai máis que dicir. A situación, pois, digo, va a ser favorable. Portavoz do Grupo Socialista, Rubén. Hola, boas noites a todas e a todos e os veciños que nos están seguindo a través do canal de YouTube. Como ben explicou a concelleira de Facenda na súa exposición que levamos aquí hoxe, neste punto a posibilidade que temos é a de transferir crédito do orzamento deste ano entre áreas non vinculadas. Polo tanto, entre esas áreas non vinculadas, o que podemos aproveitar para afrontar os pagos do saneamento de obras que se fixeron ou que se están executando e que inicialmente tiñan partida orzamentaria, pero que non chegou. E tamén poder fer fronte, como dixo a compañeira, de esa parte do IVA que non quedou reflexado no convenio coa Comunidade de Montes de Parderrubias pola ampliación da cesión dos terreos que temos ali no campo do Penedo Redondo. E, basicamente, o que buscamos con iso é poder facer fronte de pago a esas facturas en esas partidas non vinculadas e que se resolve coa aprobación hoxe da transferencia de crédito. Nada máis, é o que queremos coller e aprobar hoxe. Gracias. Queredes utilizar a segunda quenda? Non? Ben, pois, se estamos todos de acordo, efectivamente o que se aproba hoxe aquí é o expediente de transferencia de créditos para que ese sobrante que temos en partidas fundamentalmente de inversión pase a partidas da obra de saneamento e para cubrir o IVA desa cesión do Penedo Redondo. Son efectivamente 39.948,35 euros, cubrirán esas obras que pudemos, que tivemos ocasión de levar a cabo ou que se están executando neste momento, sabendo que temos este exceso nunhas partidas nominativas. Eu creo que isto para nada é mala xestión, senón todo o contrario. Teño que darlle os parabéns á compañeira de Facenda, porque isto se trata de xestionar e de ir quitando, porque se vos dades conta, hasta hai partidas que nos poden parecer ridículas, como de 52,60 euros ou 500 euros, que aproveitar e facer ese traballo minucioso de que eses sobrantes que nos quedaron, porque se orzamentaron, pero a hora de xestionar esa inversión pois se conseguiu facer por un importe menor, pois benvidos esa que poidamos facer algunha obra máis de saneamento con estes sobrantes. Eu para nada creo que é unha mala xestión, senón todo o contrario. Dito isto, he visto que estamos todos de acordo, pois pasamos a votación. Votos a favor? Unanimidade. Desculpade, teño que ler a proposta, senón vamos a votar. Desculpade. O acordo que se tome é, no primeiro punto, aprobar o expediente de transferencia de créditos número 1/2021, como segue a continuación. Aplicación que cede en crédito, vou abreviar, se non vos importa que todos temos a proposta. Na partida de outras inversións novas asociadas ao funcionamento dos servicios, 500 euros, outras inversións novas en infraestructuras, 52,60 euros, outras inversións de reposición de infraestructuras, 7.564,46 euros, outras inversións de reposición de infraestructuras, 6.619,36, mobiliario, 6.285,58, outras inversións novas en infraestructuras, 7.000 euros, equipos para procesos de información, 7.000 euros, outras inversións de reposición de infraestructuras, 143,12, e gastos en aplicacións informáticas, 4.783,23. E aplicacións que reciben este crédito
outras inversións novas en infraestructuras 38.850,18 e a entidades locais menores 1.098,17 euros. Expor este expediente ao público, no apartado segundo, expor este expediente ao público mediante anuncio no tabuleiro de editos da sede electrónica do Concello e no boletín oficial da provincia, polo prazo de 15 días, durante os cales os interesados poderán examinalo e presentar reclamacións ante o Pleno. O expediente considerarase definitivamente aprobado se durante o citado prazo non se presentaron reclamacións. En caso contrario, o Pleno disporá dun prazo dun mes para resolvelas. Agora sí, pasamos a votación. Votos a favor. Unanimidade. Pasamos ao terceiro punto da orde do día, o expediente 2843/2020, aprobación inicial da modificación do artigo 3 da Ordenanza Fiscal número 22, reguladora do imposto de vehículos de tracción mecánica. Volvo a pasarlle a palabra á concelleira de Facenda. Ben, continuamos con asuntos económicos. Esta é unha proposta para modificar a ordenanza reguladora do imposto de vehículos de tracción mecánica para engadir dúas novas bonificacións que se suman a xa existente para os vehículos con máis de 25 anos de antigüedade. Neste caso, na defensa do medio ambiente que nos corresponde aos poderes públicos, na loita contra o cambio climático, para a reducción de emisións de CO2, si ben é certo que a responsabilidade individual e os comportamentos da sociedade son a clave, tamén é certo que nos toca aos poderes públicos incentivar esas accións. Dende o Concello de Salceda, no noso compromiso co coidado do medio ambiente, aderímonos ao Pacto das Alcaldías no ano 2019. Recientemente, o ano pasado, aprobamos tamén en sesión plenaria o Plan de Acción para o Clima e a Enerxía Sostible. E na procura de dar pasos en esa dirección e de dar cumplimento tamén a este plan, pois se trae esta proposta que bonifica o imposto de rodaxe, o que vimos chamando o imposto de rodaxe, para aqueles vehículos que teñen unhas menores emisións, buscando que este sexa un incentivo á hora de que o cidadán se decante pola adquisición de un novo vehículo con estas características que son máis respetuosas co medio ambiente. O criterio que se seguiu para determinar a bonificación vai en función do distintivo ambiental do vehículo, de xeito que os vehículos con distintivo ambiental eco, que son aqueles vehículos eléctricos enchufables con autonomía inferior a 40 km, híbridos non enchufables, vehículos propulsados por gas natural e gas ou gas licuado do petróleo, terán unha bonificación do 75% durante os 5 primeiros anos posteriores á súa matriculación, e os vehículos con distintivo ambiental cero, que son os vehículos eléctricos de batería, eléctricos de autonomía extendida, eléctricos híbridos enchufables, cunha autonomía de 40 km ou vehículos de pila de combustible, terán esa mesma bonificación do 75%, pero por toda a vida útil do vehículo, por entender que se trata de vehículos máis eficientes e máis respetuosos co medio. O expediente ten informe desfavorable de intervención e tesourería, neste caso pola perda de ingresos que vai a supoñer, sin que se haya compensado con un aumento ou con disminución do gasto. O certo é que a día de hoxe non se pode cuantificar canto vai a supoñer estas bonificacións e así o reflexan no seu informe, pero, bueno, o meu parecer, e creo que estamos de acordo, que nin vai a ser unha cuantía que desestabilice o orzamento, nin que nos... bueno, creo que é asumible. Pois, nada, como é habitual nestes casos, a bonificación debe ser solicitada polo contribuinte, e esta é a proposta. Partido Popular, Primitivo. Boas noites a todos e a todas. O fío do que acaba de decir Lucía, nos, como sabrás, tamén presentamos no nome deste grupo unha moción similar para propor as bonificacións no imposto do rodaxe que hoxe se trae a pleno. Pretendíamos tamén que esta bonificación sexa unha axuda pos usuarios e posibles compradores de vehículos que menos CO2 emiten pola enerxía
ou combustible que utilizan para o seu desplazamento e que, en certa medida, incentiven o seu uso polo impacto máis reducido que realizan sobre o medio ambiente e, a súa vez, cumplir co que ti acabas de nombrar, o compromiso asumido polo Concello, a adhesión ao Pacto das Alcaldías e o Pazos e o programa Paces que aprobamos no ano 2020. Ben, a vosa moción, nos firmamos unha moción similar o 28 de abril e presentámolo no pleno a seguir para traballar nesta dirección. Vostedes, Lucía en concreto, foi a que nos transmitiu que o Concello xa traballaba na aplicación desas bonificacións. De feito, quero recordar que hasta nos deu o número de expediente que estaba aberto, o número 2843/2020, que podemos comprobar no expediente que tamén que a data de inicio de ese expediente é do 28 de 11 de 2020. Vale? Nada que os xe tratado agora, pero o acceder ao expediente, a data de inicio pode ser do 28 de 11 de 2020, pero a documentación que en el obra, a máis antiga que puden comprobar, é de setembro deste ano. Vale. Na moción que teño por aquí, que lle presentamos, o 28 de abril, sobre o tema, pedíamoslle na moción que lle presentamos, que nos adiantaran os informes técnicos sobre a viabilidade das bonificacións. Bueno, non o fixeron. Que acordáramos, entre todos, a bonificación a aplicar. Tampouco o tiveron en conta. Pero é certo que, non sendo vostedes serios e rigurosos co que plantexámonos aquí, isto realmente non ten consecuencias para os posibles bonificados. Pero había un punto, no final da moción, que si advertíamos, que era que se aprobase con tempo suficiente para que entrase en vigor no próximo exercicio fiscal e así dar tempo tamén aos bonificados, vale? Isto, traelo a estas alturas do ano, xa me correxirán se me equivoco, vai a ter consecuencias pos posibles bonificados. Ben, 30 días hábiles de exposición pública e rezar para que non haya alegacións, non ten por cabelas, pero mesmo así pómonos a finales de decembro, certo? 30 días hábiles e se contan, eu conteinos, que marxe se dá aos veciños para que poidan acceder ás bonificacións que vamos a aprobar hoxe aquí? Ninguna. Ninguna. Isto, como sempre, dentro dos serios e rigurosos na xestión que son, caben dúas posibilidades. Demoraron a propósito a súa aprobación para que a xente non se beneficiase o próximo ano da bonificación e así non reducir os ingresos. Bueno, esa é unha posibilidade, Tamén hai a segunda. A segunda sería que, a pesar de iniciar o expediente no 2020, a pesar de non recordarlle a implantación destas bonificacións o 28 de abril, olvidouselle e traene a presa correndo sen ter en conta os intereses dos posibles bonificados. Esta segunda opción de despiste é algo típica en vostedes. Gobernan un pouco improvisando e despistados. Esta forma de gobernar a veces ten consecuencias por veciños en forma de falta de prestacións de servicios ou perxuicios económicos. Cando digo típico despiste, pola súa parte podería falar, por exemplo, do pleno de urxencia que se convocou porque tuvimos que aprobar no último día a subvención Popaces de 6.000 euros. Un pleno que se hubo que convocar de urxencia co gasto que ten po Concello, ese pleno. Recordar tamén a obra da Praza de Abastos, onde o proxecto estivo nun caixón durante 8 meses e despois hubo que correr na licitación e na execución da propia obra. Recordo a alcaldesa, a Verónica, decir que non saía da Praza de Abastos para ver se chegaba para rematar a tempo a obra, porque lle deron 2 meses aos contratistas cando o proxecto estuvo 8 meses no caixón. Despois, tamén o último, as piscinas, que non se abriron, aprobamos proxectos e non se executaron, e as piscinas, os nenos de Salceda non tuveron, coa excusa da pandemia, para min foi unha excusa, non tuveron acceso a un servicio como é as piscinas. Pero, bueno, centrándonos no tema de que os propietarios deses vehículos poidan acceder ás bonificacións, que facemos? Moi pouco marxe de temporal lleva a quedar para solicitalas. Ou publicitamos moito, ou entramos na vacación do Nadal, con días festivos, vale? Non contentos con iso,
engadimos ao propietario que ten que cada ano, corríxanme se me equivoco, solicitar a bonificación. A informática... Espera, déxeme rematar despois. A informática está para algo, non? A ver, a pregunta é, queremos reducir as emisións de CO2, sí ou non? Porque a enerxía que menos contamina, saben cal é, non? A que non se consume. Pois non fagamos a xente que teña que desplazarse todos os anos ao Concello a solicitar esta bonificación. O desplazamento implica emisión de CO2 e, aparte, neste caso, unha perda de tempo. Perdón? Gracias pola túa intelixente aportación. Desde logo, sempre estás aportando. É unha sorte. Que decir da barbaridade, por exemplo, no tema do catastrazo, de 10.000 parcelas susceptibles de bonificación e que sean, imaginémonos, 3.000, 4.000, 5.000 propietarios que fan a vir cada ano ao Concello onde corresponda para solicitar a minoración dos seus recibos. Iso é estar cerca dos veciños, sí, por suposto. Xa sabemos que un dos puntos onde o PACES nos indica que hai moito por reducir en emisión neste Concello, en todos os concellos, xeralmente, en o transporte, vale? En cambio, nos obrigamos a xente a desplazarse a facer xestións. Tamén terán que pensar que non toda a xente o podrá facer online, senón que pense tamén na saturación dos servicios do Concello. A pregunta é, pensan de verdade en facilitar a vida dos veciños? Porque facilitarlle a vida aos veciños é agilizarlle os trámites, non enredalos. Voulle facer dúas preguntas na miña primeira intervención, recordando isto. Cantos días hábiles estiman que van a ter os veciños para solicitar a bonificación para o exercicio do 2022? E a segunda pregunta é, por que traen isto tan tarde? Moitas gracias. Gracias, Primitivo. Non sei se queres respostar xa, Lucía, ou paso a palabra ao portavoz a Rubén. Como queirades, Rubén, fai uso da... Boas, outra vez. Sí que é verdade que dentro das medidas os plans de acción dentro do PACES que formalizamos o 30 de novembro do ano 2020 xa estaba no apartado da mobilidade sustentable a posibilidade desta modificación desta ordenanza. Recordo que ti mismo foches o que colleches e que incluso ese día xa puntualizaches cando iniciamos. Sí que é verdade que o expediente se iniciou e isto todo conleva uns informes de intervención e moitísimas cousas que o mellor non digo que non poderamos traer antes, pero fai falta coller e telo ben para poder coller e telo aquí para que precisamente non se nos escape nada. Aquí o final é coller e reducir as emisións dentro do PACES e o que nos piden un pouco e ben o estudio que tiñamos realizado dentro dese plan de accións era o que nos decía que tiñamos que intentar coller e rebaixar as emisións. Polo tanto, o que consideramos aquí son as bonificacións as máis apropiadas, podemos o mellor discutir en anos, en cantidades de porcentaxes ou o que sea, pero as máis apropiadas que consideramos en base aos informes que fixemos. Polo tanto, o Partido Socialista, o seu voto vai ser favorable para intentar sacar adiante isto, que os veciños podan coller e acollerse a estas bonificacións. Lucía. Bueno, eu un pouco por contestar a todas as cuestións. Naquel pleno no que vos presentastes unha moción e falamos disto, xa che dixen tamén que estábamos traballando neste borrador de bonificacións e cales eran os criterios que máis ou menos tiñamos encamiñado. E lembro que falei xa destes distintivos e ese foi un pouco a línea que se iba a seguir e creo que mostraches conformidade, me deu a sensación. É certo que xa naquel pleno che dixen que o expediente se abrira no ano 2020 e que finalmente estábamos en novembro, non iba a ser posible que entrase en plazo para o ano 2021. O ano 2021, ben sabedes como foi de convulso, con informes, vamos polo pleno número 15, estamos en outubro, informes de intervención. A mí me gustaría que a interventora e a tesoureira se puderan dedicar a cousas como estas e outras máis, e un montón de ordenanzas máis que hai que poñer o día,
Pero a realidade e o día a día do Concello non permiten... Hai sempre urxencias e hai prioridades. No momento que se pudo, unha vez que estaba o orzamento en marcha, chegou o proceso de revisión catastral, implicou un montón de informes. Se truxo cando se pudo. Dende a Deputación temos o compromiso de que a última quincena de outubro é a fecha límite para aprobar ordenanzas para que eles lle den tamén prioridade á hora da publicación, e se non hai alegación, será aprobación definitiva en torno a, entendo que na primeira quincena de outubro, na semana despois dos festivos, por aí. Sí, é certo, quedan 15 días para que o interesado poida solicitalo, pero peor sería que non quedara nada e que non entrase en vigor este ano. Peor sería, pois se fai o que se pode cos recursos que temos, cos medios que temos, humanos e técnicos. E despois, non fai falta desplazarse ao Concello. O Concello ten sede electrónica e xa moitísima veciñanza accede ao Concello a través da sede electrónica. E, ademais, que coincida que habrá que publicitalo e serán 15 días, os últimos 15 días do ano nos que este ano se poida solicitar. Tampouco cadra mal que sea en Nadal, que cando a xente está de vacacións e dispón de tempo para vir ao Concello. Non estou de vacacións, non suelo estar de vacacións, pero a maior parte da xente sí. E nada, os importes son os máximos que permite a lei, eu creo que a bonificación é correcta. Que nos gustaría nos traelo antes, sí, moitísimo antes, pero os medios son os que son e se fai o que se pode, o mellor que se pode. Moitas gracias. Non estamos en contra da ordenanza que se trae aquí, bueno, no mellor expliqueime mal. A ordenanza, estamos de acordo coa ordenanza. O que é lóxico que nos, se temos que facer oposición e temos que defender os veciños, e intentemos facer as cousas máis fáciles aos veciños. É normal que esa xente ten 3 meses e resulta moito máis fácil adaptarse para pedir a bonificación. Se ten 15 días ou unha semana, que é o que pode quedar 5 días hábiles, é moito máis difícil. E iso estarán de acordo. Eu facíalle 2 preguntas. Por que traen isto tan tarde? Porque estaban desde os oradores de traballo. É o que eu asumo que están contestando. Pero, bueno, por ser prácticos, ser concisos, en pensar o que realmente podemos mellorarlle aos veciños. Que lles parece se facemos, eliminamos esa necesidade de cada ano ter que vir a solicitar a bonificación? Unha vez presentada a documentación, a ficha técnica e a documentación, xa está registrado. Polo tanto, por que non evitamos ese trámite innecesario de desplazarse, que ao final parece da sensación que máis que facer porlle facilidades a xente para que accedas ás bonificacións, pomoslle trabas. A ver, eu entendo que cando falan da sede electrónica é como se todo o mundo supera traballar na sede electrónica, porque hasta pasa coa xente maior, coa banca, non? Aí si o miramos, pero despois, en caso, cando somos nosa administración, todo o mundo sabe traballar coa sede electrónica. Entón, para concretar, por favor, o noso grupo pídelles que, por favor, eliminen esa opción e que unha vez que se presente a documentación que sea suficiente, porque para nós a modificación da ordenanza que traen para nós está perfecta, vale? E para non traballar doblemente, quero decir, nós truxemos unha moción para modificar a ordenanza e vostedes dixeronnos que xa tiñan unha en curso, que, bueno, que ao final fixeron en setiembre, pero, bueno, que iso tiñan pensado, non? É así. Teñen o PACES prevé, hai outras ordenanzas que está recollido no texto refundido das facendas locais. Hai, por exemplo, po caso do IBI, hai bonificacións potestativas no artículo 74, no punto 5, donde se pode tamén aplicar medidas
para bonificar o recibo no caso de certas, en certos casos de vivendas que utilicen algún tipo de enerxía renovable, vale? No caso do ICIO, no artículo 103 do texto refundido das facendas locais, no punto 2b, tamén existe bonificacións en base á reducción de emisións de CO2, e tamén no caso das empresas, no caso do impuesto de actividades económicas, no artículo 88 2.c, sí, tamén existen bonificacións. Eu pregúntolle, a día de hoxe, vostedes teñen algún expediente aberto nesa índole, nestas que lle acabo de nombrar? Para non cortar a conversación. Pregunto, non? Entón, que iso... No, pero eu digo, en concreto con esa bonificación, non hai, non? Digo eu, por se para nos non pisarlles o traballo a vostedes, que xa está feito. No, como? Anticiparme non. Non quero traballar de balde, entende? Entón, por iso eu planteo así. Pois entón, gracias. Aquí remato. Simplemente, lles volvo a recalcar e solicítolles que eliminemos da modificación da ordenanza precisamente ese punto donde o beneficiario ten que vir ao Concello cada ano. Graciñas. Ben, algo máis que comentar por os voceiros do Partido Socialista e Movemento Salceda? Ben, se non hai ningunha quenda máis e non está desinteresado. Eu fago así, pero comentarse unha emenda a moción que Eu creo que non ten cabida facer unha emenda de outros impostos na modificación dunha... O de solicitude de oficio. Desculpade, entendía que facíades unha emenda polo que acababas de decir en relación cos outros impostos. En canto de oficio, volvemos a repetir o mismo que se dixo cando foi a modificación da ordenanza do IBI. É o administrado en todas as bonificacións o interesado en solicitar esa bonificación. Ademais diso, eu creo que o Partido Popular esquece a veces que temos tamén delegadas as atribucións de xestión de algúns dos impostos e que tamén estamos limitados pola súa normativa de xestión. Un exemplo é o do IBI, que ao Partido Popular lle pareceu moi fácil pedir distintas bonificacións, distintas rebaixas e demais. Nós tivemos un ano inteiro ou case dende o pleno de febreiro xestionando distintas bonificacións, distintas baixadas do tipo de interés e demais, e agora toca facer o traballo de xestión tamén para que o organismo delegado, neste caso oral, poida xestionar esas bonificacións. A veces dende a oposición, e ben dice o compañeiro Partido Popular, teñen que facer oposición e defender os veciños, nós temos que tamén gobernar, defender os veciños, pero que o que se aprobe sea despois xestionable e sea realmente posible leválo a cabo. Dito isto, entendo que, por suposto, tedes que facer o voso papel como oposición, pero volvo a repetir o que se repetín noutros plenos, que hai que ser conscientes de que nin se poden bonificar todos os impostos, nin se pode xestionar todo o que nos gustaría xestionar, porque temos uns recursos limitados, sobre todo humanos e técnicos, e despois tamén temos esas normativas, sobre todo da oral, como decía antes, para poder levar a cabo estas xestións. Dito isto, e non habendo máis intervencións, pois leo o acordo, a proposta. Temos que votar a emenda de oficio. Ben, me comenta a secretaria, efectivamente, que as emendas se teñen que presentar por escrito. Eu, como por o regulamento orgánico, nos informa a secretaria que a persoa que vela pola legalidade das acordos tomados nestas sesións plenarias, que se teñen que presentar por escrito.
co cal procedemos entón a ler a proposta da Alcaldía, que no primeiro punto aprobar a modificación do artigo 3 da Ordenanza Fiscal número 22, reguladora do imposto de vehículos de tracción mecánica, engadindo un apartado segundo, de forma que o artigo 3 quedaría redactado do seguinte xeito. Punto 1. Terán bonificación do 50% da cota de impostos vehículos con antigüedade mínima de 25 anos contados a partir da data de fabricación. Se esta non se coñecera, tomerase como tal a data da súa primeira matriculación ou, no seu defecto, a data en que o correspondente tipo ou variante deixara de fabricarse. Nos casos en que a documentación oficial do vehículo ofreza dúbidas sobre a data de primeira matriculación e ou fabricación, a data de fabricación deberá acreditarse con certificado expedido polo firma do fabricante. Esta bonificación deberá ser solicitada polo suxeito pasivo a partir do momento no que se cumpran as condicións exixidas para o seu gozo e como máximo no prazo dun mes contado dende o día seguinte á finalización do período da exposición pública do padrón do imposto referido ao ano da súa aplicación. Punto 2. Gozarán dunha bonificación na cota do imposto os seguintes vehículos en función do carburante ou das características do motor do vehículo e a súa incidencia no medio ambiente. Apartado A, do 75% de bonificación cunha duración indefinida a partir do ano seguinte ao da primeira matriculación para os vehículos máis eficientes. Distintivo ambiental, etiqueta cero emisiones, eléctricos de batería, eléctricos de autonomía extendida, eléctricos híbridos enchufables cunha autonomía de 40 km ou vehículos de pila de combustible. No apartado B, do 75% da bonificación durante os 5 anos naturais posteriores ao da primeira matriculación para os seguintes vehículos: distintivo ambiental, etiqueta eco, vehículos eléctricos enchufables con autonomía inferior a 40 km, híbridos non enchufables, vehículos propulsados por gas natural e gas ou gas licuado de petróleo. Estas bonificacións deberán ser solicitadas polas persoas interesantes mediante instancia dirixida ao órgano competente, achegando permiso de circulación e ficha técnica do vehículo que acredite a súa inclusión nalgunhas das categorías previstas neste apartado. Os beneficios desta natureza, solicitados antes de que a liquidación correspondente adquira firmeza, terán efectos para o período impositivo a que se refiere a solicitude, sempre que na data de devengo do tributo concorresen os requisitos legalmente exixibles para o seu desfrute. Apartado segundo, dar ao expediente a tramitación e publicidade perceptiva mediante exposición do mesmo no tabuleiro de anuncios da sede electrónica do Concello, no Boletín Oficial da Provincia, por prazo de 30 días hábiles, dentro dos cales os interesados poderán examinala e expor as reclamacións que estimen oportunas. Terceiro, considerar, no caso de que non se presentasen reclamacións ao expediente no prazo anteriormente indicado, que o acordo definitivo en base ao artigo 17.3 do texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais, aprobado por Real Decreto Legislativo 2/2004 de 5 de marzo. E cuarto, facultar a Alcaldía para suscribir os documentos relacionados con este asunto. Votos a favor. Unanimidade. Pasamos ao punto 4, expediente 2288/2020, aprobación inicial da modificación puntual das normas subsidiarias de planeamento municipal no ámbito de Adevesa. Esta proposta a vou a defender eu como concelleira de urbanismo. O que traemos aquí a pleno neste apartado 4 é unha modificación puntual das normas subsidiarias, neste caso, pois, na parcela da Adevesa, sería o que traemos agora, pois, o trámite da súa aprobación inicial. Un expediente que xa se comenzou no seu día, se non lembro mal, en outubro do ano 2020, cando se truxo a pleno a suspensión cautelar de licenzas para que houvese tempo de preparar este expediente, estudiar esta modificación que traemos agora a pleno. Había un período de 12 meses dende que se realizaba esa suspensión cautelar de licencias, co cal estamos dentro de plazo
e traemos pois esta modificación puntual das nosas normas subsidiarias, como decía antes. Falamos dun ámbito a modificar de 1.203 metros cuadrados, están en solo urbanizable clasificados nunha parte agora mesmo na ordenanza 1 e outra parte na ordenanza 2, e consideramos todo o equipo de goberno, e creo que vamos a estar de acordo despois de que xa tratamos tamén este tema na comisión informativa, e como decía antes, naquel primeiro pleno onde se paralizaban as licencias fai un ano, creo que estamos de acordo todos en que é importante esta modificación para destinalo a un uso dotacional público, que nun futuro pois a pretensión deste equipo de goberno no momento en que se consiga finalizar todos os procedementos desta modificación puntual e poder adquirir a parcela, pois destinalo a ubicar a Casa da Mocidade. Esta modificación hai que mirala tamén dende o punto de vista da Lei 1/2019, que de rehabilitación e de regeneración e renovación urbanas de Galicia, na cuestión sobre todo de plazos e de procedementos urbanísticos a seguir, xa que a lei nos facilita que poidamos facer un procedemento simplificado desta modificación puntual das normas subsidiarias, ou non superar nin o 1% do solo urbano, nin modifica a súa clasificación, co cal nese aspecto podemos leválo a cabo a través dun procedemento simplificado. Tamén cumple as características para non ser necesaria a tramitación ambiental, tal como indica o informe do 13 de setembro deste mesmo ano da Consellería de Medio Ambiente, Territorio e Vivenda. E a partir de aí, se temos a ben aprobar esta modificación puntual, este trámite inicial, o procedemento a seguir é elevalo a información pública polo plazo dun mes, dende a súa publicación, enviálo tamén á Consellería para que simultaneamente tamén se soliciten os informes perceptivos. E despois de remitidos estes informes, traerase a pleno a aprobación definitiva. Espero, como decía antes, que todos os grupos estemos de acordo en iniciar este procedemento para a modificación puntual inicial das nosas normas subsidiarias no que o espazo da Devesa, e poder conseguir ampliar esa plaza e, sobre todo, dotar de novos servicios para as persoas e para a veciñanza. A disposición para aclarar calquer tema. Paso o turno de palabra ao Partido Popular. Primitivo. Bueno, pois cambiamos de tema. Agora falamos desta modificación puntual na parcela da Devesa. Trouxese, como ben dixo vostede, con anterioridade ao Pleno paralizar a concesión de licencias sobre esta parcela, e nós votamos a favor. Pensamos que é unha boa idea a compra desa parcela. Salceda necesita, o centro urbano necesita parcelas en propiedade. Agora traen a este pleno esta modificación puntual para cambiar o uso do terreo. Entendemos que son os pasos que hai que dar, porque, como dice vostede, a lei o que exixe os 12 meses e isto todo. Pero, bueno, examinando o proxecto, a modificación puntual, a distribución da parcela que nos atopamos coa nova normativa urbanística non nos convence. A ver, temos coñecemento da distribución dende a comisión, e a verdade é que non podemos participar na elaboración do documento. E, bueno, vostedes pretenden que aceptemos así, non? Contemplan a posible construción dun edificio dun máximo de 8 metros de ancho e ata 32 metros de largo, adosado á medianeira do edificio do día. Isto que é un tren, un autobús? Acotar un edificio a esas medidas non deixa de ser limitar a distribución interior dos espacios que se poidan obter. Ademais, podemos matizar que se fai algún edificio, cal sería o seu uso, porque
como é lícito, nos podemos ter outras prioridades. Non sabemos neste caso que vostedes queren destinar ese edificio de uso dotacional á Casa da Mocidade. Destinalo a un centro de día se cadra tamén non pode ser importante. De toda a normativa que se aplica no informe técnico desta modificación puntual, saben cal é a normativa máis antiga? Cal é a normativa que está máis desactualizada? Pois mire, son as normas subsidiarias do planeamento municipal que son de febreiro do 97. O resto da normativa está redactada a partir de 2016, como é o caso da Lei do Solo e o seu regulamento. A culpa é da Xunta de que as normas subsidiarias non estén actualizadas cun plan xeral? Non. É culpa do Concello. Por iso non hai carteles nin pancartas. Senón, habría o carteles e carteles. En cuestión de urbanismo, podíamos deixar de remendos, porque isto é un remendo, porque é unha aprobación, xa o decía, simplificado, nin impacto ambiental ni nada, e pornos a traballar seriamente nun pexón. Eu, noso grupo, é o que propón, vale? Non entendo o que os limita para non estar traballando nun documento esencial para o desenvolvemento do Concello. Mire, Miguel, perdón, eu intentarei non... Remato agora, e despois falades todo o que queirades. Mire, a relación amor-odio que mantiveron e manteñen PSOE-BNG, PSOE-Movimento Salceda, dende 2007, ata hoxe saliulle bastante caro aos veciños. Ahora te quiero, ahora non te quiero. Non foron capaces de sacar un plan xeral adiante en 14, 15 anos. Home, eu, cando menos, é bastante triste, vale? Sobre todo cando se criticaban outras xestións. E miren se saliu caro esta relación tormentosa, que ao final gastáronse inútilmente preto de 100.000 euros en redaccións de plan xeral fallidos. Tiráronse preto de 100.000 euros que os veciños pagaron con impostos como pode ser o rodaxe ou o IBI. 100.000 euros. O sea, é como se van a pagar e queiman o diñeiro, vale? Bueno, volvendo ao punto. Espera, no, perdón. Me estáis diciendo, ¿puedo hablar o es que Verónica, como no pone orden, yo callo y espero? ¿Vale? ¿Puedo continuar, Verónica? Claro que podes continuar. Ese último comentario creo que sobraba, pero non vou entrar na dinámica de, en temas tan importantes como este, pois entrar nun debate que creo que considero que nulo e que ademais que a veciñanza non quere escoitar, senón que quere escoitar o debate do punto que traemos aquí. Dito isto, por favor, estás na túa palabra e pido que se respeten os turnos de palabra. Gracias. Bueno, volvendo ao punto. Lin na prensa que hoxe se vanagloriaban por facer unha modificación puntual dese calibre. Dende logo, calquer cousa sirvelles para motivarse. Pero bueno, rematando, nos pedimoslle que se poñan a traballar no realmente importante e deixen de facer, pois, remendos, vale? Para rematar e concretar e non demorar máis a miña intervención, nos opinamos que a modificación puntual sí, pero con outra distribución, non coa que vostedes propoñen. De todas formas, a nosa postura vai a ser a da abstención porque sabemos que é un paso necesario para poder continuar o procedimento. Moitas gracias. Gracias, Primitivo. Portavoz de Movimento Salceda, Loli, por favor. Gracias, buenas noites a todos e a todas. A verdad que me facía especial ilusión ver hoxe ao público, a veciñanza aquí, pero non foi posible. Entre o día de inverno e que creo que, como decía Lucía, se adaptaron ao novo formato, pois non tivemos a sorte de contar co público, coa veciñanza, saúdos igual dende as plataformas das redes sociais. Antes para mí sí que é importante, eu creo que é moi importante este punto e creo que debemos estar contentos por elo, pero hoxe
o compañeiro Primitivo viu ca obsesión de convertir todos aqueles puntos que son positivos para a veciñanza, transformalos en negativos, como as bonificacións do apartado 2, e agora con esta modificación que o único que obtén é espacio público para disfrute da veciñanza e para a dotación pública da veciñanza. Bueno, Tivo, non estás contento nunca. O que si te agradezco o teu tono teatral, porque a verdade é difícil discutir contigo porque sempre utilizas un tono teatral moi acaído a esta sesión plenaria. Hai algo que non me gusta tanto, é que pleno tras pleno cuestiones os equipos de persoal técnico. Para min, sí, de verdade, pareceme unha falta de respeto que digas que si ese edificio mide, que si vai ser un tren, que si que... Hombre, ti, ademais, que considero que tes certo coñecemento, deberías respetar un pouquiño máis as decisións ou as propostas técnicas avaladas por técnicos que trae o equipo de goberno a este pleno. Podes estar máis conforme ou non estar conforme, ou prefires un centro de día ou unha casa da mocidade. Nos establecemos as prioridades que para elo gobernamos e para iso nos reunimos cos colectivos sociais. Pero o que non me parece acaído é que pleno tras pleno cuestione sempre os plantexamentos dos equipos técnicos. Eu pediríache que por respeto a eles non o volveses a facer. Como decía a alcaldesa fai pouquiño máis de un ano, concretamente outubro de 2020, logo precisamente de enterarnos de que estas parcelas estaban á venta tras varias xuntanzas, varias reunións, para valorar a posibilidade de que o Concello se fixese con estas parcelas, con estes terreos, porque precisamente non prexudicaba a ninguén, favorecía claramente a veciñanza, eran propiedade, como sabedes, do Sareb. Arrancamos, puxémonos en marcha en ese outubro de 2020, o primeiro paso foi traer esas parcelas a pleno, 15 de outubro, precisamente para suspender cautelarmente esas licencias de parcelación e edificación, ca finalidade precisamente de gañar tempo, prazo de un ano, despois dunha suspensión e o prazo que existe, para estudar a modificación que hoxe traemos a este pleno. Ese primeiro paso, tan importante que se deu, ademais, acadou a unanimidade deste pleno, pois supuxo a traer este proxecto de modificación das normas subsidiarias para convertir esas tres parcelas, ainda que visualmente é unha e que se usa actualmente como aparcadoiro, son tres parcelas e o que pretende este equipo de goberno, e vostedes nesa sesión plenaria estaban de acordo, convertilo nun espacio público. Unha gran plaza, aledaña a que xa existe, aumentar o espacio de zona verde e a creación de un novo edificio que é a Casa da Mocidade e que creo que ninguén ten dúbida nin neste pobo, nin nesta corporación, da necesidade desa infraestructura. Este proxecto, dende sempre, tivo un obxectivo claro, e creo que como responsables políticos o visibilizamos e por iso nos puxemos en marcha, tivemos aquel primeiro pleno unánime, estou segura de que este tamén vai ser unánime, o que pasa que sempre teñen que dar a súa nota de discordancia e tratar de negativizar todo o traballo de xestión que fai este equipo de goberno, pero bueno, alá vostedes. O obxectivo estaba claro, ampliar esa zona verde e crear un equipamento público moi demandado polos colectivos sociais, demandado pola nosa veciñanza, e non sei se tiveron oportunidade de reunirse con eles, pero seguro que se o fan lle trasladarán esta necesidade. En definitiva, seguir ese libro de ruta do cumplimento do Plan de Mobilidade Urbana Sustentable que tamén aprobaron en esta sesión plenaria todos os grupos políticos, e camiñar para gañar espazo para a xente, facer desta vila unha vila de servizos cómoda, agradable e fermosa. Creo que é o obxectivo de todos e de todas. Gracias. Sí. Ben, sí, non sei se queres utilizar a segunda quenda, se me permites a min ou, bueno, non, dá igual que utilizo a seguinte quenda. Neste momento estou, non son a portavoz, pero sí que o estou defendendo como concelleira de urbanismo, pero non pasa nada que utilizo a seguinte quenda, que me vai a ser suficiente. Primitivo. Home, eu creo que non estamos nun estado totalitario e a capacidade de crítica permítese, verdad? No, de burla no. Miren, perdón. En primeiro lugar, eu dixen... Perdón? Sí, perdón. Que pido, por favor, si é que respetemos os turnos de palabra, nos vamos a efectivamente, entender eu hasta este momento
non interrumpín a ninguén. Simplemente que respetamos os turnos de palabra, pero que tamén, por favor, nos ciñamos aos temas que traemos en cada punto, vale? Claro, eu estaba dicindo, estamos nun estado totalitario e non está permitida a crítica. A nos viramos o proxecto e non nos parece o proxecto correcto para esa parcela. Pero iso é lícito. O vas a decir que non quiso pôr en tela de xuicio? Non, nos entendemos que aí a alternativa, a distribución que se poden facer dos huecos. Home, un anfiteatro non se vai a facer, creo eu, non? En 8 metros de ancho. Pero bueno, simplemente, pois, vostede utilizou agora a súa intervención para iniciar dicindo que eu critico os servicios técnicos. É unha estrategia un pouco, non sei, pouco elegante, por decir de alguma maneira. Eu simplemente limítome a mostrar a nosa postura sobre o que aquí se trae na modificación puntual. Certo que non participamos nela, non miramos ningún, nadie nos transmitiu nada. Chegamos esta semana na comisión e aquí temos o que a comelo con patatas, isto é o que queremos. E queremos pôr unha casa da mocidade aí. Ese é o diálogo que ten o goberno coa oposición. E ainda por riba, chegamos aquí e decimos, mira, pois nos realmente non contemplábamos ese uso que se está dando a esa parcela. E por iso xa cuestionamos o traballo dos técnicos. Bueno, iso a mellor é unha maneira de desviar a atención. Pero bueno, que lle vamos a facer? Eu creo que vostedes chegan a un punto que han perdido a perspectiva de veciño. Compórtanse máis como unha administración insensible ante as necesidades. Pero bueno, non vou a... Non, digo por isto, polo tema das bonificacións, polo tema de facer vir a xente, para solicitar as bonificacións, por todo un pouco. Parece que son unha administración ríxida e distante. Moitas gracias. Creo que acabas de decir moitas gracias, entendo que acabaches a intervención. Eu, como só vou intervir unha vez máis ao final, se queres ter a segunda quenda tamén, Loli, se permite igual que... Sí, gracias. Vou facer uso dos 3 minutos porque me quedou algunha cousiña atrás e, ademais, por contestar e contextualizar algunhas das cuestións que acaba de mencionar o compañeiro Tibo. É curioso que as comisións de goberno, cando se celebran, non plantexades ningunha destas cuestións. O sea, vades as comisións ás tervos sin plantexar, coñecer o proxecto, o que, por certo, tedes acceso con bastante tempo para consultalo e preguntar, que eu creo que, ademais, é a vosa función, a de fiscalización. Chegades ás comisións simplemente para estervos, aportacións ningunhas, e, bueno, iso non é que o diga eu, é que figuran na acta. Eu quero preguntarlles se vostedes non están de acordo ca Casa da Mocidade, porque parece que non están de acordo ca Casa da Mocidade. Vostedes creen que non é un servicio necesario para Salceda? Hombre, pois eu creo que quen está alexado da veciñanza igual é o Partido Popular e descoñece cales son as necesidades que ten Salceda e as que nos achegan os colectivos. E tamén me quedou unha cousiña por decir antes, a culpa de non ter pexón, que vostede faga disto unha bandeira, que vostede faga disto unha bandeira e aínda non recorde os cartos e as oportunidades perdidas, é bastante lamentable. Menos mal que a veciñanza, a estas alturas, sabe perfectamente, porque aparte viviu as consecuencias ca revisión catastral, de quen foi a culpa e non de ter un plan xeral agora mesmo. Xa, sobrou o meu tempo, alcaldesa. Non, porque non é unha modificación puntual, creo que hai 10, 5 e 2, non? Como? Perdón, pero a modificación puntual, pregunto, non son 10, 5 e 2?
E a modificación puntual, non? De todos os xeitos. De todos os xeitos, desculpade, por favor, desculpade. De todos os xeitos pasou a primeira quenda, a segunda quenda e unha terceira quenda de 2 minutos, que é a quenda que che estou dando. É o que estou dicindo. Vale? Non é de... Vale, por favor, vamos a... Primitivo, teis esa terceira quenda de 2 minutos. A ver, eu estaba dicindo que tiña unha terceira quenda. Vos estaba denegando, ahora xa dice que sí. Vale. Se aproveitamos a quenda dos 2 minutos en lugar de seguir discutindo, vai ser máis productivo para todos. Veña, Bueno. Primitivo, por favor. Mira, eu entendo que a veces pois cada un defende a súa postura, non? Bueno, tenemos aquí a modificación puntual, pero a nosa misión é recordarlle que Salceda necesita un pexón. Desde logo, é paradóxico, anómalo, que tendo a relación que teñen entre o movimento Salceda e PSOE, que no 2016 nesa relación de amor-odio coincidira o odio. Se coincidira o amor, teríamos pexón. Pero que os veciños de Salceda, porque non teñen que estar pendiente de se queren ou non se queren, vale? Pero eu tamén lles pido ahora, xa que ahora se queren tanto, fagan un pexón e apróbeno. Pero non, andamos a remendos. Gracias. Ben, eu creo que primeiro, non sei se empezar polas cousas serias ou as que non son tan serias. En la relación amor-odio, non sei que, eu creo que este equipo de traballo funciona dende un primer momento, continúa funcionando, e dende logo aquí se mira, porque traemos propostas, traemos de distintas áreas avances para Salceda, e eu creo que, como decía a compañeira Loli, a veces é simplemente o afán de cuestionar todo o que se trai. Dito isto, eu creo que isto é un pleno, non é un club da comedia. Entendo que nos de vez en cuando está ben que nos tomemos esas puntillas, porque ademais dá un carácter distinguido ao pleno, e a veces entendo que a veciñanza tamén o agradece, co cual eu tamén me sumo a ese agradecemento que facía Loli, pero creo que vamos, sempre na súa medida, ser tamén conscientes de que estamos nun órgano que neste caso é o pleno, non? Dito isto, eu creo que en canto ao tema que nos trae hoxe aquí, podemos estar de acordo ou non nos usos aos que se destinan esa parcela. Eu creo lembrar, e creo que non me equivoco, o decía a portavoz de Movemento Salceda, fai un ano estábamos de acordo en que esa plaza da Devesa debería aumentarse e crear espazos verdes. A edificación non ten que cubrir toda esa parcela. De feito, creo que hai un ano o debate tamén se puso un pouco na necesidade de crear zonas verdes e de ampliar iso. Se facemos unha edificación que cubra toda a parcela, pois as zonas verdes temos menos posibilidades dela. Tamén hai que coñecer e hai que estudiar as necesidades da parcela e dos servicios e sobre todo, os espazos que debería ter un centro de día. Por poñer un exemplo na cuestión que vostede dice, non? Porque non é factible calquer tipo de edificación nesa parcela polos metros e as condicións, non? Podemos, unha vez máis, estar de acordo ou non no diseño ou no que vayamos a facer, que neste momento tampouco traemos aquí un diseño absolutamente de nada. Traemos unha proposta que, por suposto, o equipo de goberno ten unha liña de traballo, porque vou rectificar en algunha cuestión que se dixo antes neste pleno, non traballamos a base de ocurrencia, nin de según nos vai asurdindo, que era un pouco que lle estaba dicindo antes a concelleira de Facenda por parte do Partido Popular, senón que traballamos xa con unha liña e uns obxectivos de traballo. Por suposto, este equipo de goberno ten propostas xa para ese espazo, pero non é o que se trae a debate hoxe aquí. Eu espero que estemos de acordo, sobre todo porque estivemos de acordo fai un ano,
sobre todo no que decía, en que había que recuperar espazo para as persoas e ter zonas verdes, co cal a edificación ten que ser unha parte da parcela, pero non toda, e tamén estivemos de acordo, ou iso nos pareceu na comisión celebrada o martes. Se así non é, pois non pasa nada, cada un vota en relación co que pensa e co que cree ou co que defende o seu grupo. Dito isto, paso a ler a proposta de acordo. Primeiro, aprobar inicialmente o documento da modificación puntual das normas subsidiarias de planeamento municipal no ámbito de Adevesa, asinado en data 1 de setembro de 2021 por Rubén Martín Vázquez Pérez e Carlos Albal Lourido. Segundo, someter a información pública o expediente polo prazo de un mes. O prazo de información pública computarase desde a última publicación que se realice. Durante o demandito período quedará o expediente con toda a documentación escrita e gráfica a disposición de calquera que queira examinalo para que se presenten as alegacións, suxestións ou documentos que consideren oportunos, así como ter as copias necesarias sen prexuízo das tasas que se deben satisfacer. Así mesmo, estará a disposición na sede electrónica do Concello. Terceiro, acordar, conforme ao disposto no artigo 47.2, a suspensión do outorgamento de licencias no ámbito obxecto da modificación puntual cusas novas determinacións supoñan a modificación da ordenación urbanística vixente. A cal terá unha duración máxima de 2 anos, contados dende a aprobación inicial e, en calquera caso, extinguirase coa aprobación definitiva. Apartado cuarto, remitir o expediente a persoa titular da Consellería competente en materia de urbanismo para que solicite os informes sectoriais autonómicos preceptivos. E quinto, solicitar os informes sectoriais que resulten preceptivos ás restantes administracións públicas de conformidade coa normativa urbanística e sectorial de aplicación. Votos a favor. Partido Socialista, Movemento Saceda. Abstencións. Partido Popular. Creo que estou sin o micro encendido. Paso ya a palabra á concelleira de Facenda, de novo, Lucía. Ben, retomo eu, xa que os temas económicos hoxe se aprobaron por unanimidade, cousa rara e con un debate bastante, bueno, en un tono pouco bronco, pois colleu tamén esta cuestión. O que se trae a este punto é a aprobación do convenio que rexe o transporte metropolitano na área de Vigo. Aínda que estamos ante un novo convenio, en realidad non ven a ser máis que unha continuidade do xa asinado no 2015. Por aquel entón asinouse por 4 anos, con unha posibilidade de prórroga por 2 anos, así se fixo no ano 2019, e chegamos ao final de vixencia dese convenio e, polo tanto, toca realizar un novo convenio. Aínda iso, que a realidade é que o contido e os asinantes son os mesmos e o contido, pois, a grandes rasgos, é o mesmo. Detrás deste convenio hai un longo recorrido. Posiblemente moitos dos que estades aquí vivistes de primeira man e sabedes mellor que a min todo o acontecido hasta chegar a este momento e a situación na que se atopa pois, a área metropolitana e o transporte da área metropolitana. Sin ánimo de abrir o debate no noso pleno, pois creo que o ideal é que as distintas administracións sexamos quen de chegar a acordos. Isto sempre acaba beneficiando a veciñanza, como este caso, a pesares de que o transporte interurbano non é unha competencia municipal, asumimos unha parte do precio do billete para que sexa máis económico. Coa chegada deste convenio, no 2015, implementouse un sistema de pago a través da tarxeta Monedeiro, que o que permitía era reducir o custe do billete nun 50%. Deste 50%, que era aforro para a veciñanza, un 80% o asume a Xunta de Galicia e un 20% o Concello. No noso caso está sendo en torno a 6.000, 7.000 euros ao ano. O ano pasado foi menos, pero, bueno, o 2020 non pode ser tomado como... O 2021, perdón, non pode ser tomado como referencia.
Bueno, pois se ben é certo que o desconto ou o aforro no billete é importante, tamén sería importante que a Xunta de Galicia establecese un plan de transporte digno para a nosa zona, especialmente para o caso de Salceda, porque outros concellos están mellor servidos, digamos. No caso de Salceda, estando a escasos 20 minutos de Vigo como estamos e con unha población tan xoven e tan dinámica, temos unhas frecuencias que non son todo axeitadas que deberan, que non dan solución á demanda que un concello como o noso necesita. Pola nosa banda, seguimos estando do lado da veciñanza, lonxe do que dice Primitivo. Nesta ocasión, aportando, facendo aportación económica para que a veciñanza vexa un desconto no precio do billete do transporte e loitando, pelexando e reivindicando unha mellora no plan de transporte como levamos feito a toda agora e que non deixaremos de facer. Creemos que Salceda necesita acabar un plan de transporte acorde a necesidades que ten esta población. E polo demais, o informe de Secretaría de Intervención que é conxunto é desfavorable, como foi no seu momento, no 2015, porque, estamos falando dunha competencia que non é municipal e estamos, ademais, asumindo con fondos propios diñeiro que non é para unha competencia que non é municipal, pero creemos que está funcionando ben, produce un aforro na veciñanza e seguiremos estando outros 4 anos máis. Partido Popular, Santi. Sí, gracias, señora alcaldesa. Boas noites, compañeros de corporación, veciños e veciñas que nos estades escoitando ou vendo en directo ou que falades nos seguintes días. Efectivamente, como ben dicía a compañeira concelleira, mellor deixar o debate pasado. Aí están as actas, aí están os documentos, aí está a hemeroteca que retrata cada quen nese momento da constitución do transporte metropolitano da nosa área, do posicionamento que tomou en aquel entón ao respecto da área metropolitana o exalcalde deste concello e o seu goberno, etcétera, etcétera. Por lo tanto, pasado está, aí están os documentos, como digo, as actas, vídeos, e, pois, efectivamente, eu así asistín a todos e cada un deses plenos de constitución da área, de todo, vemos e sabemos os resultados das diferentes sentencias judiciais e, lamentablemente, pois, a urbe que debería liderar e capitanear este transporte metropolitano pois é a única de Galicia que non está sumada ao transporte metropolitano de Galicia. Cando os demais si se suman diferentes cores políticos, diferentes gobernos, diferentes ideoloxías, como digo, das diferentes e cada unha das cidades de Galicia, todos eles e cada un se sumaron en prol de unha actuación colectiva que creo que, como ben dicía Estí Lucía, ben mereceu a pena, porque efectivamente os veciños que ben beneficiar diariamente eses descontos tan importante que sempre é mellorable, por suposto, tanto a bonificacións como tamén o servicio que se presta, pero é triste que, en este caso, como digo, a cidade máis grande de Galicia pois non se sume ao carro e sexa un exemplo para todas as demais, cando si son os demais, non? Pois nos alegramos, apoiaremos como fixemos en aquel momento e seguiremos apoiando que o noso concello estea dentro dese transporte metropolitano e lamentamos, como digo, pois que esa gran cidade como é Vigo, pois o seu goberno non decida participar, porque non é que só beneficie os veciños, en este caso de Salceda, que sí, sino tamén os propios veciños de Vigo que se beneficiarían deses descontos no uso desa tarxeta metropolitana e que a día de hoxe non poden ter ese desconto porque o seu concello non participa en este transporte metropolitano. Dito isto, pois, como digo, o noso voto vai ser a favor, en ganas de que se mellore, como ben decía, o seu servicio, e, por suposto, nas reivindicacións, pois, aí estamos, ainda que en diferentes maneiras, digamos, ou de diferente xeito, por decirlo de alguma maneira, a hora de reivindicar ou de facer propostas no sentido de que, efectivamente, se contemplen algunhas das demandas que creo que son xustas para o noso concello, que espero e confío que máis pronto que tarde sexan atendidas. O dito, o noso voto vai ser favorable. Gracias. Portavoz do Partido Socialista, Rubén. Boas.
Nada, súmome a explicación da compañeira Lucía totalmente. Basicamente unha renovación de convenio, polo que nos consideramos que vou aprobalo para a veciñanza de Salceda e o voto do Partido Socialista vai ser positivo tamén a favor. Gracias. Nada, estamos aprobando pois un convenio de novo, pois renovando ese convenio asinado no ano 2015, en marzo do 2015. Se ven, é verdade que creo que seguimos coseando dende xa aquel momento e continuamos arrastrando, pois coseando en algunhas aspectos neste convenio, de que a melloras que son boas para Salceda e que nos faltan, como o que é máis importante para nós quizáis, que son as frecuencias, pero, bueno, en aras de seguir estando ao lado da veciñanza e o aforro que supón pois sumarse a este convenio de transporte, nós tamén o vamos a facer, e sempre pois esperando que tamén esas reivindicacións e propostas que sempre facemos dende o Concello pois en algún momento se teñan en conta e sigamos mellorando. Como decía a compañeira Lucía, funciona, faltanos quizáis pois mellorar algúns aspectos, seguiremos loitando por eles e mentras tanto, por suposto, que nos vamos a sumar a este convenio que fai que o billete dos nosos veciños e veciñas cando se moven no transporte pois sexa máis económico. Decir que tiñábamos que traer este convenio a pleno antes do 15 de novembro, según o calendario que marca a Xunta de Galicia, e que unha vez aprobado, pois o 15 de novembro farase a aprobación completa e asinatura, prevese que teña lugar entre o 13 e o 17 de decembro. Dito isto, pois paso a ler o acordo. No primeiro punto, aprobar o texto definitivo do convenio de colaboración para o desenvolvemento conxunto do transporte metropolitano de Galicia na área de transporte metropolitano de Vigo, recibido e remitido pola Consellería de Infraestructuras e Mobilidade, así como a adhesión ao mesmo do Concello de Salceda de Caselas, aceptando as obrigas e o réxime económico previsto no devandito convenio. A estes efectos, o Pleno Municipal comprométese a incluir nos orzamentos dos vindeiros exercicios económicos o crédito axeitado e suficiente para facer fronte ao sinalado convenio. E segundo, notificar o presente acordo á Consellería de Infraestructuras e Mobilidade. Votos a favor? Unanimidade. Ben, pasamos ao punto 6 da parte resolutiva desta convocatoria. Moción do Grupo do Partido Popular sobre a derrogación da ordenanza fiscal reguladora do imposto sobre o incremento de valor dos terreos de natureza urbana. Ben, neste punto, se me permitides, eu creo que, bueno, como presidenta do Pleno, tras o pronunciamento que vemos de coñecer do Tribunal Constitucional nos últimos días, xusto nesta mesma semana, eu propoño retirar o punto da orde do día en canto a que non se sabe cal é a trascendencia, cal é a influencia ou o alcance que vai a supoñer ese anuncio que se fixo esta semana, pero polo que non hai aínda sentencia escrita, publicada, colo cual non sabemos, como decía, que alcance ten, incluso é posible que algúns deses esa sentencia xa nos diga que algúns dos trámites xa serán anulados, en efectos prácticos se quede anulado. Non sabemos o alcance, como decía, e ademais hai outra cuestión que é que tal como está a solicitude da moción do Partido Popular, non é posible tomar este acordo de derogación da ordenanza fiscal do imposto sobre o incremento do valor dos terreos de natureza urbana, xa que para tomar ese acordo serían necesarios
os informes pertinentes. Eu, dito isto, sobre todo ante os acontecementos destes últimos días, pois por seguridade xurídica, por suposto, nós, dende o Concello, xa non se tramitou ningún expediente máis de plusvalía dende que se leu esta noticia, polo tanto, pido a retirada do punto da orde do día. Como portavoz de Pereites, Joaquín, señora alcaldesa, está na orde do día, unha sentencia judicial non impide que un pleno municipal poida acordar o que na orde do día se trai, non é vinculante, por lo tanto é unha decisión potestativa deste pleno, non dependemos de ninguna regulación estatal nin autonómica, por lo tanto é este pleno municipal 100% competente para tomar esa decisión, e se vostede se esconde en que non hai os informes, vostede, alcaldesa, tiña que solicitalos, se presentou con tempo, creo que é suficiente, e se vostede o que pretende que non o debatamos e que este pleno non se posicione, e, polo tanto, que cada un dos grupos que conformamos esta corporación municipal non nos retratemos a hora de decidir se queremos ou non seguirlle aplicando esta plusvalía, dado que, como xa anunciou o Goberno do Estado, polo tanto, o Goberno do señor Sánchez, está traballando xa nunha modificación legislativa para ver que encaixe legal lle dá a este imposto, o que queremos decir é que non estamos de acordo en que se siga aplicando este imposto. E, polo tanto, o que queremos é que este pleno municipal vote se está de acordo ou non en eliminar, e, polo tanto, nos anos sucesivos, de aplicar o imposto, sexa ben directamente este de plusvalía actualmente en vigor, ou aquel que o Goberno articule en sustitución do mesmo. Por lo tanto, se vostede decide non debatir nin someter a votación este punto, o Goberno e vostede como máximo responsable, pois será, lóxicamente, vaga a redundancia, responsable de non tal. De todos os xeitos, como está na orde do día, tendrán que vostede someter a votación a eliminación do punto na orde do día, lóxicamente. Gracias. Nada, sometemos a votación a ordenanza, sometemos a votación a inclusión neste punto da orde do día. Sí, antes de sometela por parte da señora alcalde, é unha proposta, pero é unha moción, bueno, é unha moción que teremos o nós, e en a que estea no orde do punto do día, solicito, señora secretaria, que nos aclare en que artículo se ampara para que a alcaldesa someta a votación a eliminación do punto do orde do día, dado que é unha moción que presenta este grupo municipal. Nada, é que eu creo que foi o Partido Popular o que nos acaba de pedir que sometamos a votación esta proposta. Entendo que... É unha moción que está na orde do día. A proposta é do Grupo do Partido Popular, a proposta de retirala ten que partir ou non, bueno, do Grupo Popular. É verdade que o Grupo Popular o que nos acaba de pedir que o sometamos a votación, pero, dende logo, o Partido Popular está na potestade, como presentante desta moción e desta iniciativa, de non retirala. Eu fago a proposta como presidenta da mesa, fago a proposta de retirala da orde do día. Se o grupo do Partido Popular que realiza a proposta non o considera, pasamos a debatir a moción. Pido disculpas a hora de interpretar a retirada da orde do día, dado que eu, lóxicamente, pensei que era unha orde do día posta por a señora alcaldesa como iniciativa da mesma, pero non é unha moción deste grupo e, polo tanto, é a nosa decisión retirarla ou non. Estaba eu interpretando mal e, polo tanto, pido disculpas ao erro humano que tuve en este momento. E, polo tanto, doy a palabra ao compañero Joaquín. Gracias. Para nada. Os erros neste pleno e en directo sempre son normales, igual que temos outros, e para nada hai que tomar isto como outra cousa que non sexa no momento de querer tomar a decisión. Joaquín, paso a palabra entón para a defensa
desta proposta. Eu reitero que dado a inseguridade xurídica que dan os últimos acontecementos se debería retirar, pero se o Partido Popular non o considera, pois, por suposto, teis o teu tempo para iniciar. Fago advertencia unha vez máis de que é unha proposta que non contén informes e este acordo non se pode tomar como presenta o Partido Popular. Pero, ainda así, por suposto, non vai ser esta alcaldesa nin este equipo de goberno o que non permita debatir esta moción. Entendo que teño 5 minutos de exposición e 10 de intervención, non? Para aclarar, máis que nada. É unha ordenanza. É unha ordenanza. É unha ordenanza. Está no punto de orden do día. Estamos falando. Lean ustedes o reglamento que aprobaron ustedes. Dos debates, nos debates. A secretaria nos informa que efectivamente teix os 10 minutos. Creo que a moción de derogación non debería dar para tanto, pero se vostede quere, por suposto, ten os 10 minutos. Berta, Lela, Berta, 5 para expoñela. A quenda de 10 minutos. Sí. Ben, vou ler entonces o que é a proposta. Como ben dixo a alcaldesa, a proposta, a moción, é a derogación da ordenanza fiscal reguladora do imposto sobre o incremento do valor dos terrenos de naturaleza urbana, o que denominadamente se chama plusvalía. Exposición de motivos. Salceda da Caselas dispón dunha ordenanza fiscal do imposto sobre o incremento do valor dos terrenos de naturaleza urbana en aplicación desde febreiro de 2006. Este imposto atópase regulado no Real Decreto Legislativo 2/2004 da Lei de Regulador de Rentas Locales nos artigos 104 a 110. Constituye o feito imponible deste imposto o incremento do valor que experimenten os terrenos de naturaleza urbana no término municipal do Concello de Salceda de Caselas e que se poña de manifesto a consecuencia de transmisión de propiedades dos mesmos por calquer título ou da constitución ou transmisión de calquer dereito real de goce limitativo de dominio sobre os referidos terreos. Dan lugar á realización do feito imponible. Señor Miguel, se quere facer, seguramente quere facer unha aportación interesante, pois adiante, non? Vale. Dan lugar á realización deste feito, non é, pois quería poñer, pinto usted seguramente quere facer unha aportación interesante, entonces, pois non hai ningún problema, escoitámoslo. Bien. Dan lugar á realización de feito imponible todo tipo de transmisión de dominio, sexa entre vivos ou mortis causa, onerosa ou lucrativas. Todo tipo de constitución e transmisión de dereitos reais de goce limitativo do dominio, sexa entre vivos ou mortis causa, onerosas ou lucrativas. Por outra banda, a sentencia do Tribunal Constitucional 59/2017 do 11 de maio declara inconstitucionales e nulos determinados procesos da norma estatal que regula este imposto. Considéranse inconstitucionais e nulos determinados artigos na medida que se someten a tributación situacións de inexistencia de incrementos de valor. Según a sentenza, é inconstitucional a aplicación destes impostos naqueles casos nos que o solo urbano perdera valor, inexistencia de incremento de valor. Pero aplicando os valores catastrales como máximo imponible, estes en moi raros casos reflexan unha perda do valor de prioridade. Asemade, a aplicación do catastrazo no noso Concello, que implica a incorporación de terrenos de naturaleza urbana aos efectos do imposto de bens inmobles, supone un aumento da carga impositiva para os veciños, en especial sobre os que viven nas parroquias. No contexto sanitario de pandemia no que nos atopamos,
con consecuencias catastróficas para as economías familiares, un aumento da carga impositiva mostra por parte do Goberno municipal unha falta de sensibilidade e empatía, alleos totalmente ás circunstancias extraordinarias que sufre a población. O modus operandi reflite que o afán recaudatorio do Goberno municipal é maior que a defensa dos intereses legítimos dos veciños e veciñas salcedenses. Así pois, por todo o anterior, instamos ao Pleno a tomar o seguinte acordo: derogación da ordenanza fiscal do imposto sobre o incremento do valor dos terrenos de natureza urbana. Ben, esta é a exposición, señor Alejandro, se quere se pode poñer usted os 10 minutos da defensa do punto. Ben, pois esta moción que acabamos de ler coincide plenamente nunha moción que presentou o Partido Socialista, plenamente, digo, con puntos e comas, excepto un párrafo do catastro, excepto da petición de informes, como ben sabe a alcaldesa, é competente a alcaldesa, os pode solicitar en calquer momento. Outra cousa que é sen interés en solicitalos. Ben, pois naquela, a actual alcaldesa, pois, estaba en acordo en derogar a plusvalía. E nós tamén estábamos de acordo, e seguimos estando de acordo ahora. Esperemos que a señora alcaldesa pois, manteña o mesmo criterio de fai 4 anos. Esta moción, como ben dixo o portavoz, presentouse o 22 de outubro deste ano, o sea, o venres pasado, 4 días antes de que o Tribunal Constitucional comunicara esa resolución que está sin publicar aínda. Xa repito, 4 días antes de que o Tribunal Constitucional comunicara a resolución. Ben, como ben dixo tamén o portavoz, este é un imposto potestativo regulado na Lei de Facendas Locales, potestativo. É dicir, é o Concello e o Pleno desta corporación, se o considera oportuno, quen decide deixar de exixilo ou cobralo. Potestativo, xa digo, do Concello. Imposto que dos 313 concellos que hai en Galicia, 313 concellos que hai en Galicia, solo 115 o cobran. O sea, un 64% dos concellos non o cobran. O resto, 36%, si o cobran, nos cuales está Salceda, noso concello. Este imposto grava, como decía antes, grava un incremento do valor dos terrenos pola transmisión, venta de un ben urbano ou ben que se tramita por herencia, donación, o que se chama transmisións lucrativas. É curioso que este tipo de transmisións, as de herencia, pactos de mellora, anticipos de herencia, donación, pois que feitas na maioría dos casos de pais a fillos, pois na maioría dos casos, un porcentaje elevadísimo, eu diría un 99% ou máis, están exentos do imposto de sucesións e donacións. Están exentos. Sin embargo, ca aplicación desta ordenanza, desta plusvalía, sí tendrían que pagar polos terreos que se heredan. No noso Concello, isto ainda é máis grave, porque polo catastrazo se incorporaron a urbana infinidad de parcelas. Incorporáronse ca connivencia e co beneplácito do goberno municipal. E non só son as parcelas que van a estar afectadas pola plusvalía, que é outra consecuencia dese catastro. Non as parcelas que, digamos, que se poden edificar, senón outras parcelas que pasan a urbana, que polas condicións que teñan, pois é imposible edificar. Ou ben non teñen frente para a vía pública, non teñen a superficie mínima, ou similares, como xa falamos en algún pleno. Polo tanto, nos atopamos ante unha maior carga impositiva para os veciños das parroquias. E máis aínda na situación en que nos atopamos. Nós seguimos mantendo que se derogue este imposto, porque, como ben dicía antes o portavoz, o Goberno Central, o señor Sánchez, pois xa está articulando unha norma que esquive a sentencia. Pero nós o queremos é que se derogue, que non se aplique, independentemente da norma
que se vaya a incorporar de novo ou modificar. Nós o que queremos é que non se apliquen o mismo que fan o 64% dos concellos de Galicia. Eso é o que pedimos, que non se aplique esta ordenanza, a plusvalía. E máis, eu non sei se ustedes saben ou se dan conta da recaudación de plusvalía do ano 2020, porque non sei se se dan conta de que importe estamos falando. Posiblemente teñan ese dato, pero bueno, creo que hai outros gastos innecesarios e ademais se están acometendo. Isto, a recaudación que significa ou que se está recaudando ano tras anos, pois non é de gran calado como impida deixar de aplicar esta ordenanza. Vale, máis aínda, quería recordar, ustedes ainda anunciaron fai 10-15 días a bombo e platillo que había unha bonanza económica, que as contas que estaban todas moi ben, con superávit, con remanente de tosería. Entón, cal é o problema? Se é así, como usted dice, cal é o problema en que se derogue? Respecto aos informes, a señora alcaldesa pode pilos cando queira, non é necesario que os pida este grupo. A señora alcaldesa ten a facultad suficiente, se ten interés, como dicía antes, en pedir os informes e derogar esta ordenanza. Que xa digo, minoraría a carga impositiva que xa sufriron os nosos veciños co catastrazo. Gracias. Movemento Salceda, Lucía. Retomo eu hasta que, ainda que, bueno, hasta aquí chegou a armonía, entendo. Plusvalías, tema de rigurosa actualidade. Sin embargo, pois, por las datas de presentación da solicitude do Partido Popular de derogación deste imposto, intuo e explicou Joaquín que non ten nada que ver coa recente sentenza do Tribunal Constitucional que nos ten a todos en unha situación pois, nestes días de incertidumbre. máis ben se debe pois, a esta actitud abolicionista que tomou o Partido Popular de prescindir en Salceda dos impostos municipales. O IBI baixámolo mínimo e facemos unha bonificación do 90% a totalidade, que era a súa pretensión. Ahora a plusvalía derogámola. O seguinte que van a traer para derogar, cal vai a ser o ICIO, o rodaje. Seguimos, derogamos impostos, creamos unha amnistía fiscal aquí en Salceda. Home, vostede foi concelleiro de Facenda e sabe como se forma o orzamento. Con os ingresos proveñen dos impostos e das tasas, na súa esencia. Si quere, derogamos todos os impostos e pechamos o concello. Isto funciona así. Os impostos de titularidade municipal, os potestativos e os obligatorios non son invención deste concello. Como ben sabe vostede, están regulados na Lei de Facendas Locais e aí establecen os criterios que os concellos temos para movernos. Nos, ao final, o concello, na nosa ordenanza reguladora, temos un marxe para movernos e para establecer o tipo dentro duns parámetros marcados e para establecer certas bonificacións. Pouco máis. Os impostos están regulados nunha lei estatal, non son invención nosa. É certo que o imposto de plusvalías en concreto leva un tempo en entredito, que xa no 2019 hubo unha sentencia que determinou que había casos nos que non se podía demostrar que había incremento que é o que realmente grava o imposto, sino unha minoración, e para eses casos concretos pois que non correspondía pagar o imposto. Naquel momento tamén se produciu un gran revuelo, creouse que se iba a suspender, que se iba a declarar nulo o imposto e ao final a realidade é que o criterio que se estableceu é hai certos casos nos que non procede cando se demostre que non hai aumento, non hai esa plusvalía, pero no resto de casos sí que procede a súa liquidación. E agora mesmo nos volvemos a topar en outro momento de incertidumbre e de inseguridade. A día de hoxe non se coñece aínda o contido da sentencia nin as consecuencias que vai a ter e sabemos, dende o Ministerio de Facenda anunciaron
que están traballando xa en un borrador e que tan pronto sepan o contido da sentencia e as consecuencias do mesmo, tratarán de adaptalo, e nós o que temos que facer é agardar a que se modifique a lei estatal e, en función do que a lei estatal diga, adaptar a nosa ordenanza fiscal. O que non se pode é pretender derogar todos os impostos no Concello. Habrá que manter a calma, que foi o que pediu o Ministerio de Hacienda recentemente, ver o contido da sentencia, ver o contido da lei e, en función diso, ver que é necesario. É necesario derogar as ordenanzas fiscais e facer unha nova adaptada á nova lei. É simplemente preciso modificar os artigos que determinan o cálculo. Veremos o que sucede. Polo momento, é o que imos a facer, esperar. Fala continuamente do afán recaudatorio, como se isto fora unha invención nosa, como se a nós se nos fora a vida en isto. Isto forma parte das obligacións dun concello e forma parte das obligacións dos veciños. Pagar impostos forma parte das súas obligacións para que se lle poidan prestar servicios. E pola miña banda, pouco máis. Ben, eu creo que, bueno, en relación con como empezou o debate, primeiro, eu alegrome que o Partido Popular collese de base o traballo que fixo o Partido Socialista no 2017, porque efectivamente é un corte e pega desa moción hasta o punto onde non lles interesou. De feito, a moción é exactamente igual hasta que, bueno, o Partido Popular pois lle interesaba comenzar co catastrazo outra vez, co catastrazo mal chamado por eles. Eu estou un pouquiño cansa de escoitar que non estamos ao lado da veciñanza. Eu non sei se o grupo do Partido Popular pensa que estes concelleiros deste equipo de goberno pois non estamos en Salceda, nin estamos, as nosas familias están aquí, nin estamos ao lado. Non sei se pensan que só lles afecta a veciñanza de aí afora e que non nos afecta tamén como persoas, aparte de como políticos ou de como representantes desta administración. Nos afecta en todos os eidos, igual que entendo que lles afecta aos compañeiros do Partido Popular. Ben, eu creo que unha vez máis o único que estamos intentando aquí por parte do Partido Popular, ou que está intentando o Partido Popular, é volver a falar de que non estamos ao lado da veciñanza, de que non rebaixamos impostos cando os feitos está claro que dicen outra cousa totalmente diferente. Acabamos de baixar o imposto do IBI, o coeficiente do IBI, o 0,4. Acabamos de aprobar unha bonificación do 90%, como dicía a compañeira de Facenda, casi de forma generalizada. Acabamos, no mesmo pleno de hoxe, de aprobar unha ordenanza fiscal para as bonificacións nos vehículos, para as emisións. Non sei de que feito se basa o Partido Popular para decir que non estamos ao lado da veciñanza e que só temos afán recaudatorio. Tamén lle lembro o que lle acaba de lembrar a concelleira de Facenda. Os veciños, a cidadanía, ten unhas obrigacións e uns dereitos. E os equipos de goberno e os gobernos a nivel municipal temos tamén unhas obrigas de prestar uns servicios, e para prestar uns servicios nos fan falta tamén que haya ingresos. Dito isto, non se está pedindo por parte do Partido Popular algo coherente. E, de feito, voulle recordar, porque xa que utilizaron a nosa moción, hubo un momento no que nós, no que a vostede non lle gustou, chegado aos últimos párrafos, e ademais de incluir o do catastrazo, pois non leu que tamén é diferente no que pon, que no apartado 1 pon previos informes de Secretaría e intervención, derogación da ordenanza fiscal do imposto sobre o incremento do valor dos terreos de natureza urbana, mentre non se modifique a lei que regula e con efectos desde a publicación da sentenza. E no apartado 2 pon unha vez modificada a lei se proceda á aprobación dunha nova ordenanza. Non poden decir que isto é o mesmo que pedir a derogación sen máis. Non o poden decir, e menos despois da inseguridade que se creou co pronunciamento do Tribunal Constitucional esta semana. Vostedes non teman que nós
Dende o Concello, como boa xestión que facemos, se paralizou dende o momento en que se fixo público ese pronunciamento. Pero creo que tamén é de rigor esperar, ver o que dice a sentencia e facer as cousas con sentidiño. Porque dende a oposición é moi fácil. Hai un rato o Partido Popular, o compañeiro Primitivo, acaba de dicir que tamén, se non habíamos estudiado as bonificacións do ICIO, as bonificacións do IAE a empresas, non recordo xa cantos impostos nombrou de bonificacións. Claro, 3 impostos. Mais este 4, mais o IBI 5... efectivamente, o que quere o Partido Popular é deixar a este equipo de goberno sin maneira de xestionar o Concello. Eu creo que esta moción, volvo a repetir, non procede tal, e aparte que non se pode acordar neste pleno a derogación sin informes, e ademais creo que con sentidiño debemos esperar, como decía a compañeira de Facenda, a que esa sentencia se publique, a que se hai esa modificación da lei, e pouco máis. Creo que non cabe dúbida que dende o Concello xa paralizamos o cobro das plusvalías. De feito, dende o propio martes non se asina ningunha, dende solo que se escoitou a noticia, que empezaron os rumores. Co cal, creo que dende o Concello estamos facendo unha xestión e é coherente esperar a ver que dice esa sentenza e como van dándose os acontecementos. Temos un segundo turno de palabra. Se cada vez que pronunciamos un nome aquí vamos por alusións, pero adiante, Primitivo. Eu só quería puntualizar, cando falei de bonificar os impostos, era porque creo que estamos, neses impostos en concreto, en os artículos que falan de reducir as emisións de CO2, estamos de acordo ou non? Sí, non? Vale, pero que Verónica acaba de expor como que se fora, que o que estaba pedindo eu era unha cousa fora do normal. Pero, bueno, era para puntualizar que estamos de acordo na modificar esas ordenanzas para incentivar a reducción de emisións de CO2. Gracias, Tibo, pola aclaración. Joaquín, segunda quenda. Ben, a señora alcaldesa fala de baixar impostos así tan fácil. Usted chama de baixar impostos, pasar a recaudación de IBI de 900.000 a 1.700.000? Iso chama de usted rebaixar impostos? Prestar servizos. Hombre, usted, seguro, bueno, sabémoslo todo, hai numerosos informes de intervención respecto, e o último, o do IBI, respecto a das bonificacións, vale? Que se minoran ingresos, se plantea minorar ingresos, a outra vía que hai é minorar os gastos. Por que non se minoran os gastos? Que hai donde minorar os gastos? Non, aí non toquemos. Vamos ao bolsillo dos veciños. Que paguen os veciños. Para que o Concello, o Goberno, poida gastar, a veces despilfarrar. Iso chamalle esquilmar aos veciños, para prestar os servicios que usted dice. Aquí non se pode reducir gastos, nin tampouco se pode reducir ingresos. Lea os informes. Señor Miguel, xa lle dixen antes, se quere aportar algo positivo, pois eu por min deixo o meu tempo. Aporte algo, entonces non me interrumpa, lle pido á alcaldesa que controle as intervencións. Bueno, pois fale máis veciño, faga a favor. Como é tan guapo por iso. Vades a perdoarme, pero en cada...
En cada intervención dáse a mesma circunstancia. Eu creo que en momentos dados o Partido Popular tamén fala co seu compañeiro do lado en momentos dados e non estamos continuamente interrumpindo para decirlle nada á bancada de enfrente, por favor. Eu creo que tampouco é cuestión de que en cada punto o compañeiro Joaquín faga porque se faga un comentario entre compañeiros da... Moi ben, de acordo. Dito isto, pido e reitero unha vez máis que se respeten os turnos de palabra por todas partes. Ben, a moción que usted presentou fai 4 anos, qual era a finalidade desa moción fai 4 anos? Derogar a plusvalía. Na mesma situación nos atopamos ora. Cal é o problema que podemos ter un inconveniente? Que non hai informes. Se usted tuera voluntad en derogala, pediría os informes. Ora, cando non hai voluntad, pois normal que non os pediré. Dicías a señora Lucía respecto á formación dos orzamentos. Nós sabemos que os orzamentos son ingresos e gastos, pero tamén gastos hai que saber que gastos, cales son os prioritarios. É reducir gastos, como dicía antes, que se pode reducir gastos en moitas partidas. E non quero enumeralas ahora de novo, pero moitas partidas, moitas. E ustedes saben perfectamente, igual que sabemos nós, nadie planteou aquí a amnistía fiscal, nadie planteou aquí a amnistía fiscal, eso está dicindo usted, O do 90% da bonificación do IBI, que nós dicíamos de todas as parcelas. A usted lle parece sensato parcelas con unha barbaridade de desnivel, donde non se pode construir, que non lle parece sensato que se bonifique ese tipo de parcelas? Non lle parece sensato que parcelas que, aínda que teñan a superficie, non teñan o frente mínimo a vía pública? Non é sensato que se bonifique tamén este de parcelas? Nós non estamos planteando, non planteamos cousas por plantear. Entón, non é o 90%, o que pedimos é o que era sensato. Para ese tipo de parcelas, ben, non para todas, para ese tipo de parcelas. Para ese tipo de parcelas. Bueno, de acordo, ten usted razón. En principio, nada máis, me queda un último turno, nós seguimos mantendo que se plantee neste pleno a derogación da plusvalía, pero como xa dixen antes, o Goberno está articulando outra norma para esquivar a resolución, que ainda non é pública, pero o que está intentando é esquivar a resolución e que se siga aplicando a plusvalía e cobrándolle aos veciños, como non lle chegaba ben co catastrazo, pois seguíndolle cobrando aos veciños. Gracias. Ben, Movemento Saceda, non sei se queredes usar a segunda quenda. Eu, pola nosa parte, insisto, estáse pedindo o mesmo que se pedía ou estamos facendo o mesmo que pedíamos no 2017, que se pedía a derogación, mentre non se modificaba a lei, regula os efectos dende a publicación da sentenza. E unha vez modificada a lei, se procede á aprobación dunha nova ordenanza. En ningún momento o Partido Socialista dixo no seu día de derogar a ordenanza de plusvalías, e que queremos seguir confundindo a veciñanza, mal interpretando as cousas que se fan por parte do Partido Socialista ou que se fixeron na oposición. Seguimos insistindo a ver se lle quitamos a credibilidade que ten o Partido Socialista dándolle volta ao que se facía naquele entón. Está claro, e que ademais a xente o ten para mirar e está na acta, está presentada no 2017, e que en ningún momento se falou iso. E máis, creo que estamos facendo un debate que ni siquiera corresponde. Aquí non corresponde facer agora mesmo se derogación ou baixada de impostos ou o qué. Aquí o único que corresponde a día de hoxe é que todos teñamos sentidiño, que teñamos seguridade xurídica e que esperemos ao que nos diga a lei o que diga esa sentenza. Sen máis. E, mentras tanto, o Concello paraliza o cobro das
desa plusvalía, que é o que levamos feito ao longo desta semana despois de ter coñecemento dese pronunciamento. Nada máis, creo que estamos nun debate que non é o que se debe dar neste momento. Se quere utilizar o Partido Popular a terceira quenda, Joaquín, teixe a palabra. Señora alcaldesa, non estamos confundindo a veciñanza. Eu creo que non está confundindo a usted. Porque usted antes dicía unha cousa e agora está dicindo outra. Como en outros temas leva feito xa o mismo. Mire, paralizar o cobro a plusvalía, dice usted, o están aplicando desde o martes. E que pasa cando apareza a nova normativa? Van a seguir aplicando, verdad? Van a seguir aplicando, verdad? Pois nós o que poñemos é que non se aplique, que se derogue a plusvalía, porque é potestativo, volvo a repetir, é potestativo do Concello aplicala. Ou é que o 64% dos concellos de Galicia están todos equivocados e por eso non a aplican. Se non a aplican, porque queren minorarlle carga impositiva aos veciños. Pero aquí non, aquí máis. Nos fala usted rebaixar os impostos. É que cando dice rebaixar os impostos, é que quen lle escuita, pero esta señora onde está? Cando dices de rebaixar os impostos, pero se hai, xa veremos, cando sea a liquidación do 2021, xa veremos a recaudación total en impostos. Vamos a ver se é menor que o 20. Entón, aí xa lle diremos se hubo rebaixa de impostos ou non hubo rebaixa de impostos. Vamos a ver a liquidación. Vamos a ver a liquidación. Nada máis, non vamos a... No momento non, acabaron as intervencións e mantemos, o que dicía antes, a derogación da plusvalía, tanto con esta normativa como a que vai vir. Ben, non teño moito máis que engadir. Simplemente que creo que o Partido Popular é coñecedor de que o Concello non legisla a nivel de impostos, senón que toma as decisións que se poden tomar no marco que temos como administración local. Ademais, pois, bueno, o compañeiro do Partido Popular pregunta que se vai a facer cando chegue a normativa, pois tomar decisións con sentidiño en relación do que diga a normativa que a día de hoxe descoñecemos. Dito isto, sometemos a votación o acordo de derogación da ordenanza fiscal do imposto sobre o incremento do valor dos terreos de natureza urbana. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Ben, o apartado é a actividade de control da acción de conta de decretos dende o número 2021 hasta o 2021-1068 do 23 de agosto ata o número 1419 do 2021 de 22 de outubro. Deixamos sair. Bueno, non sei se hai algunha moción máis. Non existindo mocións, pasamos ao apartado de rogos e preguntas. Rogos, Partido Popular, Santi. Sí, gracias, señora alcaldesa. Ben, queríamos facer unha serie de rogos. Este grupo roga ao goberno municipal que, se non é o caso de que o teñan feito, de que non esperen o último momento e que teñan xa preparado o modelo de solicitude da bonificación do 90% do imposto da urbana para os casos que sexa posible solicitar esa bonificación, dado que aprobamos nos últimos plenos esa bonificación para esas fincas que van a pasar a tributar e que para o ano que ven, pois con esa modificación van a deixar de serlo. Por tanto, que teñan a puntos modelos e que non esperemos o último minuto a facelo. Permites, ainda que a concelleira de Facenda saiu un momentiño, si é verdade que hoxe mantivemos unha xuntanza, a concelleira de Educación ou a concelleira de Facenda, eu e a directora de Oral, e teremos que esperar a que a parte técnica, que será a cuestión
en principio dunha semaniña para aplicar según os modelos normativos que a oral, para poder aplicar esta bonificación nos permite, nos guíe, porque, como decía antes, non só é tomar as decisións de bonificacións, senón tamén que despois sexan aplicables na súa xestión pola entidade delegada na xestión. Ben, que así sea e o tempo dirá. A iso vou. O seguinte rogo é que tan pronto será publicado no Boletín Oficial da Provincia esa ordenanza definitiva desa modificación e, polo tanto, que os veciños poidan empezar a solicitar esa bonificación, que dentro da administración local se faga un bando informando os veciños e todo canto sexa posible ben a través de prensa ou de redes sociales, e que nós tamén, lóxicamente, axudaremos a elo para que todos e cada un dos veciños sea coñecedor en tempo e forma, dado que o tempo vai ser xusto e limitado. Ese é o rogo que facemos. Non sea tan xusto e tan limitado, por suposto xa estaba na intención deste equipo de goberno pois darlle toda a máxima difusión e a publicidade necesaria para que as veciñas e os veciños se poidan acoller. Outro rogo é solicitar que revisen, e estamos ao goberno municipal que o traslade, a revisión do encendido e apagado do alumbrado público, porque creemos que en moitos puntos está a deshora a día de hoxe, máis tendo en conta o cambio de horario que se vai a producir o vindeiro fin de semana, e tamén en moitos puntos do noso municipio que non está acorde co mesmo. Quinto rogo que facemos, perdón, cuarto. Sí, cuarto, sí. Insistindo no que se debatiu hoxe aquí, rogamos unha vez máis, e levamos 2 anos e medio de mandato deste mandato, que o goberno canto antes licite o expediente para iniciar a redacción do novo plan xeral no noso municipio. Como digo, 2 anos e medio deste mandato, 14 anos anteriores, dos cales 12 con maioría absoluta no pleno, reitero, 12 anos con maioría no pleno, e todos os grupos políticos que conformaron eses gobernos non foron quen de aprobar con maioría absoluta ese plan xeral. Quinto rogo, rogamos tamén que unha mostra máis da ineficacia, da mala xestión e do despilfarro do diñeiro público respecto de actuacións que está levando a cabo o goberno en moitos puntos do noso concello, se faga con criterio, con planificación e non con bandazos. E vou poñer 2 casos. O sucedido co remendo do asfaltado en Castro Barreiro, o que supón levar as máquinas adrede para ese remendo cando estuveron as máquinas a día anterior, e así, temos coñecemento do mesmo. Vostede dirá o que irá, eu teño información igual que usted, non tergiverse. Eu teño información en tempo real das persoas coñecedoras, e, polo tanto, a proba é que se asfaltou un camiño, marcharon as máquinas, e dali uns días volveron as máquinas, asfaltaron un anaco que vostede deixaron sin asfaltar porque fixeron un remendo. Vale? No, decisión do goberno. Por lo tanto, non esculpen a empresa. Hai que, esperaría a súa contestación. E outro dos casos da proba de a mala xestión do diñeiro público é que como é posible gastar en un solo vídeo 900 euros cando cai o que está caíndo para retransmitir un pleno que non durou máis de 1 hora. Se non se pode retransmitir o pleno en directo, se grava o pleno, que costa moito menos, e minutos despois se colga na plataforma de YouTube. O que non podemos é permitirnos un custe de 900 euros de un pleno en directo para que os veciños o poidan ver en tempo real, 900 euros, cando eso é o que recibe un centro cultural para todo o ano. Cando estamos subindo os impostos aos veciños e cando estamos cada vez endeudando máis os noso concello. Por lo tanto, son 2 claros exemplos de xestión. Lle pido rigor e lle pido que destinan o diñeiro público de todos nós en cousas concretas, concisas e non malgasten o diñeiro público. Entendo que se remetaron
Sí, sí, por suposto. Gracias, alcaldesa. A propósito do rogo da estrada Barreiro Pomar de Suso, pouquiño me gusta a min que se conten as cousas a medias ou sin toda a información correcta. O lóxico é preguntar cando un ten unha información de parte ou non a ten completa e sesgada. Iso sí, che deu para unha publicación bastante extensa no teu Facebook personal. A estrada Barreiro Pomar de Suso quedou nun treito con unha deficiencia. Hombre, igual vostede prefire que se marchen as máquinas, que se vaya a empresa e non corrixir un erro. Faime gracia vostede que ademais se asume os erros humanos fai un ratiño, porque se cometen, que non asuma tamén os erros que cometen as empresas e ademais a vixiancia e control sobre as obras que fai este goberno para que se corrixen se non quedan ben. Pero sí, deulle para unha extensa publicación, incluso se sacou un refrán da manga que xa me pode decir de onde saiu o de tantos a manexar o mesmo volante que sempre se remata na cuneta. Xa me dirá de onde sacou este refrán, que a verdade me resultou moi curioso, para falar da mala xestión do goberno. Bueno, hasta se inventa refráns. En definitiva, esa obra quedou ben executada, se hubo ese percance se corrixe, como é lóxico en calquer obra e en calquera situación, e a min o que me chega dos veciños e das veciñas é o bo resultado e a funcionalidade da obra que se acometeu. Nada máis. Na parte de rogos, co cal non ten lugar o debate, entendemos recollemos os rogos e entendo que eu creo que xa levan 5. Sí, os membros da corporación son 6, quedalle un rogo. Mira, os erros, como decía antes, teñen cabida por todas partes. Bueno, como teño que moderar o pleno, vouvos a pedir que non rematemos, que ainda nos quedan as preguntas, que non rematemos este pleno con un debate que non ten moito sentido e crispando de novo. Vamos a intentar que este pleno remate en armonía. Os erros os cometemos sempre ou en ocasións por unha banda ou por a outra. Entendo que somos humanos e que estamos aquí pois para rectificar. Xa mesmo o compañeiro do Partido Popular, o portavoz antes o dixo, non creo que non ten lugar ese debate de se hai un erro ou non por interpretación do regulamento. Teñen efectivamente un rogo máis para presentar polo número de concelleiros, co cal, Santi, podes... No, Señora concelleira, que vostede pretenda xustificar que aquilo quedou mal cando todo o mundo mirou, que se asfaltou, se parou de asfaltar, se remendou polos laterales e se seguiu asfaltando, que marcharon as máquinas e como 5 días despois volveron as máquinas para asfaltar ese anaco, que vostede pretenda justificar eso deixa en evidencia o rigor e o respeto que ten pola empresa que recibe órdenes do goberno e concretamente do vostede. Nada máis. Moitas gracias, señora concelleira. Ben, entendo que había un rogo máis. Un rogo máis vai a comentalo a compañera Cristina. Moi boas noites a todos, especialmente os veciños que hoxe síguenos desde as canles digitais. Nada, presentamos o último rogo que ten dereito o noso grupo. Debido á demanda que sempre tivo e segue a ter a Biblioteca Municipal de Salceda pese aos problemas de ruídos que esta ten, o noso grupo solicita que, ademais do horario habitual interrompido de luns a venres, estableza en período de exámenes, é dicir, de decembro, xaneiro e maio e xuño, un horario extraordinario abrindo a biblioteca os sábados pola mañá, xa que os salcedenses teñen que desplazarse a concellos veciños que sí prestan este servizo. Polo exposto anteriormente, rogo a apertura extraordinaria os sábados pola mañá da Biblioteca Municipal en período de exames.
comentou en todos os rogos, poño que ahora tamén. Vale, sí, recollemos o rogo. A verdade é que estamos nunha época un tanto complexa, porque, bueno, vimos unha pandemia na que os aforos na biblioteca, bueno, eran limitados, ahora volvemos un pouco os aforos normais. Bueno, recollemos o rogo, falaremos cos técnicos, veremos como se pode facer, se é posible ou non, e plantexaremos, pero, bueno, de primeiras todo dependerá tamén da afluencia que se vai tendo, bueno, xa miraremos. Estudiaremos. Sí, gracias, señora alcaldesa. Ben, queríamos preguntar, nos consta que así tamén se falou na comisión, se son realmente coñecedores do noso entender o grave erro na publicación da modificación da ordenanza do IBI. Fixamos un escrito, bueno, facendo constancia para que o goberno tuvera coñecemento unha vez que nos tuvemos a ben ler esa publicación, e queremos saber si eso vai quedar así, se vai haber unha modificación, se consideran que está ben publicado, etc. Ese erro advertiuse no mesmo día que se enviou e realmente xa se enviou de novo e onte foi publicado, se non recordo mal, no día de onte, non sei se onte ou antes de onte, pero se non recordo mal, creo que no día de onte xa foi publicado coa súa correspondente modificación. Cuidado con esas cosas, porque ao final despois, decir, bueno, aquí estamos para axudar todos en cosas importantes como esta, e, polo tanto, nós tan pronto temos coñecemento, o fixamos chegar para eso. Ben, si, outra pregunta é, tamén se vostedes, bueno, pois, son coñecedores e realmente, pois, están cos veciños que teñen a problemática, e, sobre todo, do que nos transmite, incluso propios traballadores de correos, bueno, non a eficaz numeración feito por o goberno municipal nas últimas semanas nas parroquias e tamén no casco urbano. Incluso algunos chegou a decir que para eles estaban mellor antes que agora. Nos aí discrepamos, supoño que en algunhas cousas se melloraría, non en todo, pero bueno. A pregunta basicamente é se iso vai quedar así, se ustedes se plantean facer unha modificación desa numeración, ou se vai a ser, como pasa agora en moitos barrios, que hai un dispar, non hai un criterio lóxico a hora de colocación os números, e hai centros de exemplos, poden vostedes ir a varios barrios das parroquias onde ven que non se siga unha correlativa na numeración, hai o número 1, logo saltan ao 9, non hai ninguna casa de promedio, ninguna parcela, ou se hai 1 ou 2, enfrente están outros números o de 16, por exemplo, o sea, cousas que non teñen sentido nin lógica. Nos habíamos feito, termino xa, señora alcaldesa, nos habíamos feito unha aportación que se respetase as construcións con licencia para que se respetasen os números, non se fixeron, e, bueno, eu creo que hai exemplos donde podíanse haber visto, como é o caso de Vigo, como é o caso de Rondela, como é o caso de Mos, e que fixeron as cousas como hai que facelas, dentro un sentido e unha lógica, que plan general, numeración con placas de identificación de todos os camiños públicos, e dende aí numerar. E iso quedaría para toda a vida, e non gastar o diñeiro público unha vez máis que dentro de X anos a quen lle toque habrá que volver a revisar e a renumerar, porque está feito mal. E o tempo, porque non se respetan as parcelas con números, non hai unha lógica de correlativa de numeración, a lógica é plan general, numeración con nomes, a lógica é plan general, numeración, nomeamento de todos os camiños públicos coa placa identificativa, e en eses camiños públicos empezar a numeración camiño por camiño, como se fixo en Vigo, en Redondela, en Mos, e iso se respeta as edificacións existentes correlativas e se deixa un número a cada unha das parcelas que no futuro se poden construir, e iso é intocable durante décadas, e iso é gastar o diñeiro unha sola vez. Por lo tanto, a pregunta é, van a deixar a numeración tal e como está a día de hoxe, ou pola contra, dado as queixas dos veciños, e me consta que vostedes son coñecedores, van a facer algunha rectificación? Gracias. E contesto cheu, para empezar,
o traballo está feito por unha empresa especializada no tema, con unha gran traxectoria e con bo criterio, leva feito outros concellos e utiliza criterios establecidos polo INE e por outros organismos, e son criterios perfectamente válidos. O criterio que seguiu Mos, o criterio é outro diferente. Nos apostamos sempre por manter os barrios e non numerar os camiños. Apostamos por manter os barrios e un criterio perfectamente válido. A numeración que está ahora é a que se pretende quedar, claro. Eu creo que xa se falou deste asunto nalgún pleno, ou se non sei que falamos, se tratou de ir ao menor daño posible. Tratamos de... Os cambios, como ben dices, hai moita xente que non... Os cambios son complexos. Entón, naqueles barrios nos que medianamente o criterio era asumible tal como estaba, pois se tratou de manter. En outros, hubo que facer renumeración. E, xeralmente, cando se fixo renumeración, foi do barrio completo. E, o mellor, hai un grupo... Eu conozo bastantes problemáticas, teño visitado algúns sitios, a mí me chegan prácticamente a diario. Hai sitios nos que o mellor, se ti crees que lles parece que estaba ben, si, a mí parece que estaba mellor antes, o mellor antes a súa ia do veciño, pero o conxunto do barrio, na súa totalidade, non, e por iso foi preciso renumeralo. En principio, esta é a numeración que vai a quedar, a non ser que hai algunha cousa concreta, como hubo algún caso en Pardarrubias, que fun ali a visitar cos veciños e que, efectivamente, a súa proposta era máis acaída que ao que se había establecido e se fixa a modificación, a non ser que hai algunha cousa concreta que, en principio, esta é a proposta que se vai a manter. Simplemente para matizar e darlle a razón a Lucía iso, eu reunime ca empresa, precisamente. E a empresa que me transmitiu varios criterios, o lóxico, e con outra empresa máis, e o lóxico é aplicar ese que acabo de decir, porque eso perduraría durante décadas. E o tempo dirá. Dentro de X anos habrá que facelo de novo. O tempo dirá. Solo se me permites facerche un matiz, si escollemos o criterio de camiños, entón sí que lle cambia a todo mundo a dirección. A todo mundo. Non se mantén ningún. Bueno, o de pa sempre... Tú nunca sabes cuántas personas hay. No noso caso optamos por manter o criterio dos barrios e... Seguinte pregunta, Joaquín. Ben, no pleno de febreiro de 2020 xa habíamos presentado un rogo, xa fai 2 anos, pero xa con anteriores habíamos presentado outro. Pois no pleno de febreiro de 2020 presentamos un rogo respecto da situación lamentable, diría eu tercermundista, do camiño da Crega no Mallón en Soutelo. Ten buratos, ten pedras que impiden acceder os cos vehículos a casa que ali se atopa. Teñen previsto arranxalo para que os veciños podan acceder en condición máis ou menos dignas a súa vivenda, e se teñen previsto, cando? Respostas, Loli. Coñezo ese camiño, Joaquín, en varias ocasións achegueime a esa casa a falar cos veciños e veciñas. Non é o mellor dos estados, evidentemente hai moitísimas necesidades no Concello e pouquiño a pouco irémolas subsanando, pero tamén vostede coñecedor que nos últimos anos se fixo recheo e compactado de Zahorra para que pasaran con dignidade e así non lo recoñeceron os propios veciños. Entendo que un asfaltado íntegro é o máis acaído, pero nós temos que valorar sempre o número de veciños tamén os que se benefician. É certo que para unha soa casa hai que facer esa inversión, pero hai que medir sempre onde se realizan as inversións. Vostedes non queren que teñamos ingresos, pero sí quere que gastemos en todas e cantas estradas hai. O Gallá houvese financiamento para todas elas e o Gallá os máis de 36 kilómetros de estrada estuveran en impecables condicións. Sería ideal para unha concelleira de vías e obras. É para matizar, o que hai que marcar son prioridades. Ali vostede sabe perfectamente que hai unhas pedras
Hai unhas pedras que impiden acceder. E así, se usted lle pregunta a eles, o coche, pois, No, no. o coche pasa. No, Eu non digo que o coche, Joaquín, que o coche non pase. Ten razón, hai unhas pedras. Eu non digo que o coche non pase, pero pregúntenlle a ustedes como teñen o coche. Pregúntenlle a eles como teñen o coche. O coche pasa porque lle digo que non hai moito achegueime No, igual. que pasa, tamén me acheguen eu. E esas pedras... Tamén acheguen eu, pero sabe de pasa, pero moi xustiño. Esas pedras sabe vostede dende cando están aí, non? Bueno, tamén lle digo que... Mais ou menos levamos o mesmo tempo vivindo na parroquia e máis sabemos de cando están esas pedras e sabe que ten propiedade que hai que pedilas, non sei. Eu tamén lle digo que usted sabe perfectamente que aquilo é un camiño público. Sí, no, claro que o sei. Pois, Por iso se está acondicionando constantemente. pois que constantemente diga aos teus veciños, porque eu creo que non... Eu tampouco miro que este acondicionado constantemente. Aquilo é un camiño público. Usted verá o que teñen que facer. É un camiño público. Ben, paso a seguinte pregunta. A seguinte pregunta é respecto ao inventario de bens. Aquí está recollido en actas. Cando se aprobou o inventario de bens, o anterior alcalde, pois, había dito, está recollido en acta, que unha vez que a aprobación fora definitiva, se iban a escribir no registro da propiedade estas fincas como ben municipales. Entonces, queríamos saber se realmente se fixo esa inscripción no registro da propiedade ou non, e se comunicou ao catastro a titularidade que ten o Concello sobre esas parcelas. O digo porque hai unha parcela que está a nombre de un titular que non é realmente o Concello. Entonces, se houberan feito estas dúas actuacións, dúas inscripcións, non pasaría iso. Entonces, quería que me aclararan. As inscripcións non están feitas, eu non lembro realmente o que dixo o anterior alcalde. Se ben é verdade que algúns erros que se están dando se están intentando subsanar a través de actas de cesión, de envíos a catastro, de modificacións, de alegacións, de reclamacións, e intentamos solventar os problemas que se van dando. Non sei se está falando o concelleiro do Partido Popular de algún caso concreto ou está falando en xeral. Hai algún caso concreto, hai. E máis aínda, se ustedes comproban o inventario que está colgado na página do Concello, o plano que está ali colgado non é o da aprobación definitiva, é o da aprobación inicial. Aí despois hubo unhas alegacións e se non está recollido nese plano. Se ben é certo que aí están as fichas, pero o plano xeral non está recollido. Non é o plano do inventario final, definitivo. Revisaremos que efectivamente é ou non o definitivo e intentaremos actualizalo. E máis preguntas? Vale, a miña pregunta é en referencia a un dos decretos que nos truxestes a este pleno, justamente o expediente 2132/2021 sobre a devolución da subvención do Pacto do Estado contra a Violencia de Xénero. Vemos que a este Concello se lle otorgou unha subvención de 18.407,19 euros relativo ao Pacto do Estado contra a Violencia de Xénero e, como podemos observar neste decreto, recoñeceuse a cantidad de 13.784,60 euros como ingresos indebidos, é dicir, que se tiveron que devolver por parte deste Concello e ingresar a favor da Delegación de Economía e Facenda de Pontevedra, e queremos saber a que se debe esta devolución. Lucía vai a facer o intento dende a Concellería de Facenda de explicar ese tema, que a verdad é que... No, adiante, Lucía, é que é verdade que é complexo, pero intentaremos darlle resposta. Tento así cos datos que teño ahora, porque é certo que cando chegou esa notificación de que había que facer a devolución tampouco nos coincidían as cifras. Pacto de Estado no ano 2017 se fixo o ingreso primeiro, o sea, funciona diferente que o resto de subvencións. Cando te das conta, tes o ingreso na conta e despois tes que xestionalo e
Nos enviamos a xustificación do importe total, pero polo que se ve non serviu esa xustificación. O certo é que non recibimos ningunha comunicación, ningún requerimento, pero chegou ese requerimento en vía de apremio e nos temos que ao estar a notificación en ese estado temos que pagalo, porque senón ao final acabamos figurando como deudores. Temos deuda en Hacienda, non sei en este caso por onde viña, e non queda outro remedio que pagalo. A cantidade que hubo que pagar non é o total da subvención, porque se descontou, se detraeu da subvención do seguinte ano. Esa foi a explicación, a conclusión a que chegamos despois de facer bastante traballo de investigación. En todo caso, no ano 2017 a subvención se fixo, se executou e se pagou e se xustificou. O que nos dicen dende a subdelegación do Goberno é que esa xustificación non foi válida, pero o certo é que o Concello non recibiu ningún requerimento sobre esa xustificación. Realmente había un plan no que invertir, evidentemente relativo ao pacto do Estado contra a violencia de xénero, e non executastes todo ese plan, porque evidentemente se devolvedes 13.784 euros, teredes que ter unha xustificación, e que senón non ten moitos... Estou dando datos e cifras de memoria, e se queres o vemos ves aquí polo Concello e o vemos no expediente con máis detemento, pero ven sendo, nos executamos a subvención, a nos se nos ingresa o diñeiro na conta, sin solicitude siquiera. Hai un listado de concellos adheridos, se publicou no boletín oficial da provincia e o diñeiro se ingresou. De feito, se ingresou na conta do BBV, que é unha conta coa que non se traballa habitualmente, e cando se foi consciente do ingreso xa levaba unhas semanas ou uns meses o diñeiro ingresado. Unha vez que sabemos que temos o diñeiro, se executou, se fixo un libro de igualdade para nenos, creo lembrar, que era o libro de bolechas de igualdade, e se imputaron nóminas de traballadoras sociales vinculadas á violencia de xénero. Esa xustificación se enviou pola totalidade. O que parece que non serviu esa xustificación, pero eu sigo reclamando, e xa falamos con subdelegación, e supoño que o mellor Verónica ten máis ou menos a información que ten e a que teño eu, que nos estamos esperando aínda que unha notificación na que se nos diga por que non serviu a xustificación que nos enviamos. E as cifras non che coinciden, porque en realidade o que nos dicen é que non valeu nada dos 17.000, o sea que a subvención que se fixo e se executou non serviu esa xustificación. Pero temos que abonar 4.000 porque o resto dos 13.000 os detraen do ano seguinte. Non sei se o entendes, se non, xa che digo, me ofrezo a veñas por aquí polo Concello e explicárvolo co expediente diante e sin ningún problema. Creo que lle quedou certa dúbida de se había un proxecto ou un plan. Non, ingresan cho diñeiro e non fai falta nin que presentes un plan, nin un proxecto, non hai solicitude. Non existe solicitude. Se a túa pregunta era se se deixou de executar algún plan o que ia destinada a esa subvención, non, porque non cho piden, ingresan cho diñeiro e nós despois gastámolo na edición do libro dos bolechas e no pago desas nóminas que fala Lucía, pero non hai ningún plan. Isto é aquí en todos os sitios. Eu creo que te referías a iso, se algún programa se deixou de executar. Non. De feito, o meu reclamo é saber se non serviu o contido ou non serviu a forma na que se xustificou, que non o sei. Nos dan por inservible, o proxecto se realizou. O que pasa que non lo dan por inservible. Non sei se polo contido ou pola forma da xustificación. E o que estou agardando recibir nalgún momento para non cometer o erro na seguinte xustificación. Eu teño dúas preguntas. Por medio dun rogo oral pedímoslles que actualizaran os plenos que hai a disposición da veciñanza na página web do Concello. Cando yo pedín, xa non sei se foi fai 9 meses, a súa disposición foi plena, que asumían que estaba mal e que non estiveran actualizados e que ian a subsanar de inmediato. A miña pregunta é, saben cal é a data do último pleno colgado na página web do Concello?
de memoria tampouco, esa pero ten pregunta. fácil solución, conectarse e mirar No, no. pero de memoria non o sei, Eu é do 17, do 12 do 20, o sea, 11 meses, máis ou menos. 11 meses. Eu creo que, o sea, pediuse no seu momento, claro, as actas de pleno. Si, a iso me refiro, as actas de pleno. De feito, non sei se recordades que volo pedín nun rogo, que xa non só por nós, por consultalos que témolo máis, senón por los veciños, se queren consultar algún acta, siguen sen estar actualizados. Vale. Comentaba a compañeira Lucía, en todo caso, dende a etapa de pandemia e agora continúa, están os vídeos na canle e se pode calquer veciño achegarse. Outra cousa é que efectivamente se publiciten as actas, pero é verdade que esa función ou esa cuestión de transparencia que entendo que é a que te refires con iso, temos coberta, pero efectivamente un acta ou un vídeo, quero decir, non se utilizan por mismos medios, para conseguir os mismos fins, non? Un acta é un acta. Vale, efectivamente intentaremos colgalas, como decía antes, todos os recursos humanos son os que son, pero intentaremos, por suposto. Ben, gracias. No último pleno ordinario quedara patente que non insistirán a Deputación para que se tomaran contas no asunto do carril bici, na retirada dos bordillos. Pero vostedes, serios e rigurosos, quedaron de enviarnos unha copia por escrito do que habían remitido a Deputación. Iso está aquí escrito na acta que acabamos de aprobar, na acta do 26 de agosto. Ben, vanme permitir facer dúas preguntas nese senso. Quero dicir, enviáronos algo? Porque está recollido en acta, De feito, tampouco quero lelo para facer máis fincapé, pero que non se preocupe, que xa queda recollido e que lle facíamos chegar canto antes. Non fixeron, o sea, non nos chegou por ningún medio porque non nos lo enviaron. Non? Vale. Entón, a pregunta é, enviáronlle outro escrito a Diputación tanco como quedamos recordando o acordo do pleno? A ver, home, pois eu xa lle digo, creo que é un pouquiño... non é que este estea excesivamente vinculado ao carril bici, pero é unha cousa que levamos falando da súa peligrosidade, dos accidentes que se producen como tal, e no pleno xa levamos, foi unha iniciativa que se aprobou precisamente no último pleno que está colgado, o 17 de diciembre. Para que apago... Estamos no turno de preguntas, acabamos de respostar a todas as preguntas e creo que non ten cuestión o debate. Pregunta da oposición, resposta do equipo de goberno, e eu mesma lle acabo de dar resposta. A resposta é que recentemente non enviamos ningunha nova comunicación. Recentemente non enviamos. Dende ese pleno ordinario que vostede mesmo dice fai referencia, pois non se enviou ninguna outra comunicación. Ben, creo que rematamos coas preguntas. Nada, levantamos a sesión. Boa noite a todas. En canto se cubran os plazos todos para poder realizar, xa vamos a traer as dúas xuntas. Estamos...
Claro, é que o que debemos facer, entendemos que como vostede mesmo ou alguén dos seus compañeiros neste mesmo pleno, facer plenos extraordinarios costanlle ao Concello, non lo acaban de recordar vostedes, e nos vamos intentar facer esa xestión para que se faga un solo pleno extraordinario na medida do posible. De todas as formas, creo que acabou o turno de preguntas, xa respostamos unha máis, e entendo que ademais debatimos do IBI en un montón de ocasións xa, e outra vez neste pleno. En canto cesa a convocatoria dese pleno extraordinario, o Grupo Popular será informado canto antes. Cerramos a sesión. Ben. Yo digo... Se está intentando cerrar a sesión plenaria despois das preguntas correspondentes, e por iso tengo o micro aberto, pero volvo a indicar... Eu creo que é un tema importante, pois recordou antes o Santi, polo plazo que vai quedar despois para que os veciños poidan solicitar a bonificación. Preocupe... Advertidos están. Non se preocupe vostede que nós estamos intentando facer todas as xestións necesarias para que os veciños e as veciñas teñan tempo suficiente para facer Esperemos, pedimos que sea pola tarde, como usted dicía antes tamén. Eu creo que corresponde ben. Como me dixeron os compañeiros do Partido Popular en distintas ocasións ao largo do día 12, eu son a presidenta deste pleno, teño que moderar. Eu creo que cumplimos co regulamento, volvemos e insisto unha vez máis que o regulamento aprobado está para que nos deamos, dende logo, cabida do mismo e darlle esa, e por suposto, eu creo que é unha falta de respeto que lle din a palabra en todo momento, incluso cando se rematou o turno de preguntas, e agora o voceiro do Partido Popular me está dicindo corta xa. Creo que non corresponde. Ben, o regulamento está para cumplir, e volvemos ao de sempre, que non sei por que razón o Partido Popular quere acabar sempre os plenos cun tono de bronca e crispación. Eu non me vou a prestar a iso, co cal, boa noite a todas e a todos os veciños, boa noite a todos e moitas gracias pola atención.